Moi boa tarde a todas e a todos que nos acompañades presencialmente. Vai a un saúdo especial para todas as persoas que nos seguen agora mesmo ou que nos seguirán nos próximos días en diferido desde calquer lugar do mundo. Son Bernardo Penabade, do Instituto Perdouro, e se teño hoxe esta responsabilidade é por unha xentileza, por un recoñecemento á iniciativa educativa que represento, que se chama Modelo Burela, que está na vanguarda desta temática que nos ocupa. Quero ser nesta mesa a voz de Manolo Maseda e David Covas, a quen debemos a orientación do debate. Comezamos escola aberta, escola desde a base, e comezamos dos primeiros meses aos 3 anos, seguiremos dos 3 aos 6 e mesmo dos 6 en diante. Estamos aquí para facer unha posta en común dos axentes sociais. E comezamos na cidade de Vigo. Cristina Linares, benvida. Gracias. Dinos se é verdade que temos unha boa infraestructura, unha boa rede pública de escolas infantís, e dinos tamén se realmente está respondendo ás expectativas con que foi criada. Noutras palabras, queremos que nos digas, do teu ponto de vista, de alguén que entrou en 2007 nesta rede pública nun concello pequeno como o de Oia, que estivo noutros concellos, mas que estivo tamén na coordinación de escolas. Dinos se ese é o modelo de escola que esta terra necesita. Ola, boas tardes a todas e a todos. Pois é unha cuestión ben complexa a que pos sobre a mesa. O certo é que eu síntome moi orgullosa e é un sentimento que teño dende que empecé na rede no 2007 de pertencer a unha rede pública de escolas infantís que, no seu inicio empezou con unhas liñas no proxecto moi claras e moi definidas, pero que en perspectiva, despois de case 15 anos que iniciou o proxecto, depende moito da vontade e da profesionalidade en moitos casos dos seus profesionais. Eu teño moi bons recordos de todos os equipos educativos e son consciente de que son moitos os profesionais que no seu día a día desenvolven dentro das escolas da rede, tanto nos concellos que son de características máis rurais ou de características máis urbáns, desenvolven un proxecto que tenta ofrecer contextos de calidade ás nenas e aos nenos. Non podo, no meu discurso, desvincular todo o que está relacionado co 03 e o que é a etapa educativa en sí. Entón, realmente, o proxecto de rede de escolas infantís é un proxecto que nace coa idea de ofrecer esa educación para as nenas e os nenos dende múltiplos aspectos do desenvolvemento dos pequenos e das pequenas e, realmente no que me toca directamente considero que estamos facendo un bo traballo e que intentamos todos os días ofrecer esa educación de calidade que no seu inicio presentouse para o conxunto da cidadanía. Non sei se respondo claramente o que me queres preguntar, pero é así o sentir meu, porque tamén unha responsabilidade grande cando unha persoa, unha mestra, fala dun conxunto, porque somos moitísimos profesionais os que conformamos esta rede de escolas infantís. Entrache en Oia, estiveche en Tui, estiveche
nun contexto tamén urbano, en Poio, todas son rede de escolas infantís, mas hai grandes diferenzas dependendo de onde caias. Non hai grandes diferencias. Entendo que estamos falando do contexto sociolingüístico da zona e en todos os equipos educativos hai profesionais máis comprometidos co tema da lingua porque xa eles son galegofalantes. Hai profesionais como a min, por exemplo, que consideran e fan esa reflexión da necesidade que teñen as nenas e os nenos de vincularse tamén co idioma, e hai outros profesionais que teñen máis dificultades para exercer a súa profesión nun idioma que non é o seu propio, porque hai moitos profesionais que tamén son castelánfalantes e non teñen as competencias lingüísticas e non se sinten seguros para desenvolvela en galego. É unha percepción, dende logo. Ainda que resulte incómodo, temos que forzarte un pouquiño. Sí. Tiveche unha responsabilidade de coordinación de diferentes escolas infantís. Como foi esa experiencia de alguén que como a ti chegou á cultura galega sendo adulta? Pois vamos a contestar claramente, entón, xa que faz a pregunta para facer preguntas incómodas. Toda esta xente que está aquí e todos os que nos están vendo queren que respondas claramente. Evidentemente. Vou fiar un pouco co escoitado nestas jornadas de mañán, nas mesas tamén, porque con cada intervención dos compañeiros, iba facendo conexións, iba facendo un pequeno recorrido polo que foi a miña experiencia personal, e se me permitides, pois vos fago así, falo en voz alta para todos vos, non? É curioso, pero realmente eu teño 2 fillos, o maior pois naceu antes de que eu me incorporara á rede de escolas infantís, e o pequeno incorporouse despois da miña andaina na rede, non? Eu xa, pois, con esa adquirida, ese compromiso co galego no que é no contexto educativo, e o pequeno asistiu como alumno nunha rede de escolas infantís que, ademais, tivo a sorte de que a súa profesora, a súa mestra, fora galegofalante, non? Entón, fun quen de darme conta da diferenza que tiñamos e a sorte de poder ampliar ese contexto co pequeno, non? Entón, en canto aos profesionais, a pregunta que como atopamos ese tema, sinceramente, no día a día nas escolas infantís 03 non está encima da mesa o tema do galego. Teño que ser meridianamente clara. Temos moitas cuestións dos proxectos educativos que, pois moitas veces priman máis sobre cale, que seguramente, de feito, falaba con compañeiros que están aquí compartindo este encontro, que para min esta participación neste encontro pois serviu moitísimo para abrir esa reflexión de por que formando parte dunha rede de escolas infantís onde no seu inicio un dos piares era a transmisión en galego, por que se deixarse ir e non reflexionar en conxunto. Entón, o galego está aí, os compañeiros teñen o compromiso, pero non se fala como se poda falar sobre as rutinas, sobre os ambientes de aprendizaxe, sobre outras cuestións que no día a día pois provocan máis inquedanza, porque o que resolvemos as cuestións, as sentides, entendo, porque traballades nas escolas e sabedes que moitas veces son moitas as prioridades e poucos os tempos para as reflexións. Non sei se me estendo moito, porque unha vez que collo, pois... Tiro variante. Algúna cousiña máis? Non.
aínda que non sexa así protocolario, unha exposición como esta merece un grande aplauso. Marta Santos representa a Escola Semente. E a Escola Semente é o modelo educativo que defendían as Irmandades da Fala hai agora un século, por exemplo, a través de Xoán Vicente Viqueira, as escolas de ensino en galego. O modelo do Colexio Rosalía de Castro, de Antiacal, o modelo do Colexio Fingoi, ou, máis recentemente, o modelo das irmás Lola e Teresa Quelle Vidal, que Cristina tamén coñece, como eu coñezo. Marta Santos, por que xente que defendemos un modelo público de escola temos que facer un esforzo económico e humano para abrir escolas? Por que? Porque é necesaria a semente. Ola, boa tarde. Bueno, vou presentar, son Marta Santos. Eu pertenzco á Comisión Pedagóxica de Semente aquí en Compostela, non? E tamén a Comisión Pedagóxica a nivel nacional, máis que nada polo meu perfil. Eu a Cris a coñecía daquela época das galescolas, daba formación, e hoxe, cando a vin, digo, de que coñezo esta moza? Eu levo 23 anos traballando na escola pública, traballei de mestra infantil e primario, e ora levo uns 12 anos traballando en FP, dando, entre outros ciclos, no ciclo de educación infantil para as futuras educadoras de escolas infantis de 0-3. Sempre traballei na escola pública. E a verdade é que non sabía a pregunta que me iban a facer hoxe, e non pensei que iba a ser esta, porque é un eterno debate. Quero dicir, un eterno debate. Un eterno debate aquí, vas a Euskadi e sigue habendo esa pregunta, vas a Cataluña e sigue habendo esa pregunta. Eu veño un pouco aquí, simplemente esta breve introducción, porque o amigo Manolo avisou, me dixo, queremos que veña alguén de Semente, e que ao mesmo tempo teña unha filla ou un fillo que sea un pouco maior, que está aí a miña filla, que sea maior e que fora alumna de Semente e que sea unha nena galegofalante nun contexto urbano como Compostela, non? Bueno, despois desta breve introducción, respondendo ao Bernardo, eu creo que no vídeo que fixen, que foi un pouco cutre, se alguén o viu foi un pouco cutre a miña primeira parte, pero me pillou así un pouco contrapé, creo que a idea que quería transmitir estaba clara, e logo había un vídeo que falaba de temos dúas opcións, non? Eu, cando entrei en Semente, vou a ser honesta, eu tiven tamén a gran dúbida de, digo, eu levo toda a miña vida no ensino público, afiliada a sindicatos, de un perfil, defendendo sempre o ensino público, e me topo aquí, que me encontro nunha escola que non é pública, non? E sempre estamos en el eterno debate de público-privado, que eu non sei se non está superado, pero temos dúas opcións, quero dicir, eu sigo luitando na escola pública, pero creo que se queremos que cada vez haxa máis fillos e fillas que falen castelán, o ensino público, por desgraza, axuda. Quero dicir, na escola pública a miña filla, máis da mitad falaban galego en primeiro, vai en sexto e falan 3 galego. Quero dicir, non digo que non haxa que loitar, por suposto que hai que loitar, e hai profesionais que fan un traballo excepcional. Eu estou todos os días na escola pública, eu traballo na escola pública, pero en Semente se pensou, que podemos facer? Hai modelos que non teñen por que ser. Vamos a montar unha escola que dé resposta a unha necesidade social que hai, que o Estado non nos dá resposta. O sea, é increíble como a día de hoxe na Galiza non temos unha línea en galego. Quer dicir, se tú queres educar o teu fillo en castelán, pareceme estupendo, pero dame a mí o dereito de educar o meu fillo na miña lingua materna, que o sino de identidade, o primeiro e o máis importante como é a nosa lingua. A nos están castrando as galegas falantes e os galegos falantes. Entón, eu animeime a ese carro porque hubo unha asociación que decidiu que non quería
seguir en esta polémica público-privado, porque pode ser infinito. Eu entendo que haxa xente que reacia, que non concorda. Eu teño clarísimo, porque fun a moitísimas charlas sobre isto, e hubo moitas polémicas, moitas discusións, pero creo que era a única opción que había, e a única opción que desgraciadamente temos hoxe en día, é que non víamos alternativa. Entón dixemos, pois é que non, aquí ninguén se está lucrando. Hai moitísimas más. Hai dúas formas de viver, eu creo, unha individualmente e outra en comunidade, outra en colectivo. E semente eu creo que é un exemplo de vivir en colectivo. E de que o idioma, cando Mano me decía, bueno, está ben que veñas cunha fiña maior, non sei que, non, porque sigue mantendo o idioma. Eu creo que non é absolutamente, non ten nada de mérito do pai nin de min. O mérito de que decidimos apostar por un modelo semente, que era un modelo que ofrecía un contexto e unha comunidade en galego. E se fixo un grande esforzo por iso. Entón, non sei, se queremos podemos debatir sobre a dicotomía público-privado, pero creo que está claro que ninguén se lucra en semente. Hai modelos, ao longo da historia hai modelos que non seguiran a vía pública e que non sexan privadas, vale? Quero dicir, en outros países vemos como os modelos como de semente, non? Os modelos comunitarios existen legalmente como outro modelo máis. Entón, non sei se respondín, a mellor non me metí moito, pero non sei, prefiro que me pregunten. Canto tempo hai que estades na semente? Entendo que está en sexto agora, entón cantos anos tiña cando entrou na semente, como foi esa experiencia e por que, cal é a marca, que é o que identifica a semente como escola galega? Eu son nai de 3 fillos, teño unha filla máis bella, Xoana, que ten 11 anos, e dous, un de 8 e outro de 4, Duarte e Aldán. Xoana foi a semente porque foi das primeiras promocións, estivo dos 2 aos 6 anos, cando constituímos semente decidimos que empezara como mínimo cando as crianzas máis ou menos comenzan a falar, e a partir dos 6 anos ela incorporouse na escola pública do barrio, na Almáciga, en Compostela. Nos como pais e nai, eu como nai e Bruno como pai tiñamos medo, non? Medo. Bueno, de que digo, bueno, vai perder a lingua, non sei que. Tiñamos medo a ese medo que temos todos os que estades aquí, non sei o vosso perfil, pero seguro que de sociolingüística non entendo. Quero dicir, parto de eso, teño formación en pedagogía e non veño aquí simplemente a contar a miña humilde experiencia se vale de algo, non? Eu creo que Xoana, que é a maior, que ten 11 anos, creo que foi quen de manter o idioma, porque ela seguiu moi vinculada á semente. Ela tiña contextos do grupo de iguais que falaban en galego. E ela colleu amor a desenvolver actividades como a regueifa, ou a danza tradicional, o acordeón diatónico, o que sexa, con nenos e nenas que son colegas, amigos, e ela o vive con naturalidade. Non foi nada especial, non? Agora, xa con a idade, ela xa vai a outro tipo de actividades, non? No que hai nenos castelanfalantes e ela mantense no idioma, non? Entón, que creo, hubo un cambio ao longo do tempo de semente e creo que unha cousa da que eu participei, non? Cando as familias chegan a unha escola, explicámoslle que escola é. Hai perfiles de familias moi distintos como persoas somos. Hai xente que viña polo idioma, pero hai xente que viña porque tíamos educadores ou educadoras guais, porque el espacio molaba, porque se quería que nos preguntaban ao principio se éramos unha escola Montessori, Waldorf, estaba moi de moda, non? El mundo da crianza natural, todo isto. Entón, esas primeiras entrevistas foron moi importantes e hubo unha evolución. Por que? Porque nesas entrevistas, ademais de clarificar que línea pedagóxica seguíamos, que non nos escribíamos en ningún modelo concreto, non? Que era ademais diso, falábamos do idioma, que vou a facer así, falar un pouco mal, pero falar coas familias do idioma é peor que falar de sexo. Bueno, digo, porque eu agora estou estudiando formación en sexoloxía, e falar do idioma, a primeira vez das primeiras entrevistas foi durísimo, porque estás falando da intimidade das familias. Por iso digo que é o tesouro máis grande que temos a lingua. Entón, falamos do idioma e dicimos, mira, é importante que saibas que esta escola naceu por isto. E este é o noso, o motivo de que existamos. Entón, tedes que ter claro se para vos é importante o idioma ou non é importante, e se ides acompañarnos.
porque nós non facemos milagros, ni somos, bueno, quero dicir, que nós acompañamos, pero a nosa forma, a nosa pedagogía certamente innovadora, non? Quero dicir, tentamos, na medida posible, estamos en construcción. Entón, eu creo que esas conversas foron importantísimas, porque ora a xente sabe onde está. E se quere estar, ela decide se quere. E non quero estenderme porque hai máis xente falando. Aí acabades de, comparando o vídeo que nos mandou Marta, e máis, comparando agora con esta exposición, canto se gaña co presencial. Eu non me opoño a que lle deades un aplauso, Lorena Pita e Cristina Rodríguez representan aquí as aulas galegas. E as aulas galegas son un exemplo da paixón polo traballo educativo, representan a resposta rápida, a inmediatez e sempre co espírito altruista. Lorena Pita, cal é a oferta educativa das aulas galegas, visto que as aulas galegas viñeron puntualmente para cubrir unha necesidade, máis que teñen vontade de permanecer, como se ingresa, como se pode contribuir con máis brazos para fortalecelas? Conta. Hola a todos. Bueno, tanto Cris como eu estamos encantadas de estar aquí representando Aulas Galegas. Aulas Galegas, por si non o coñecedes, é un movimento que xurdiu durante o confinamento, en un fin de semana, donde profesores e xente que non é profe, voluntariamente, pois decidimos que non había contidos en galego suficientes para traballar coas crianzas, incluso coas persoas maiores, durante o confinamento e nos puxemos a traballar. Foi, a verdade, maravilloso ver como un montón de xente colaboraba con nós altruistamente, elaborando recursos e contándonos e facendo un montón de actividades en galego, digamos, e o que necesitamos agora mesmo pois sigue sendo un montón de xente que colabore con nós, porque sí que é certo que, aínda que temos case todas as etapas, hai certas materias, sobre todo en secundaria, pois que están coxiñas e que, a ver, nos estamos en infantil e digamos que en infantil somos, bueno, empezamos colaborando sobre 60 e pico de persoas, agora estamos case na metade, pero que hai asignaturas como pode ser bioloxía, que están 3 persoas. Entón, claro, o esforzo é completamente diferente. Nos sí que conlevou un esforzo tremendo facer todo iso no confinamento, pero a realidade é que agora mesmo está costando un pouquiño máis, vale? Porque agora a xente xa volveu ás aulas, xa ten, bueno, o seu traballo diario, e entón está costando, digamos que agora estamos en fase de así estables, pero nos contamos que isto teña un futuro moi longo, claro que sí, somos moi optimistas. Hai unha oferta para os dos primeiros meses aos 3 anos, oferta tamén de 3 a 6, e oferta incluso tamén para o ensino primario e para o ensino secundario. Sí. De 0 a 3, agora mesmo está parado porque, bueno, tanto Cris como eu pensábamos que, tal e como dixo Marta, esa é unha idade moi importante para a linguaxe, pero dende Aulas Galegas o que queríamos promover era non tarefas ni nada así que tivera que ver máis co educativo, sino experiencias e, de feito, bueno, traballamos con algunhas asociacións como Gaia, que, bueno, traballan con crianzas máis pequenas. Pero sí que é certo que, bueno, a coordinadora agora mesmo tuvo que parar e está aí parado.
Nos levamos máis ben 3 e 6. Despois está todo primario, está secundaria e están tamén os nosos maiores. Están as regueifas, música, enredos, que para xogos, hai un montón de... Fálanos así brevemente desa experiencia dos maiores, iso que acabas de comentar agora. Bueno, pois que igual que os nenos, os nosos maiores tamén precisaron durante o confinamento pois actividades. Recordade que había maiores que estaban en residencias, tuveron que volver para as súas casas, ou estaban en centros de día, tuveron que volver para as súas casas, e as familias encontraron que non sabían traballar con eles como estaban traballando en esos centros de día ou en esas residencias. Entón, nós lles aportamos experiencias ou materiais para poder realizalo nos seus fogares. Cristina Rodríguez, moi boa tarde. Boa tarde. Da Coruña, vive en Narón e traballa en Miño. Sí, eu son de Ferrol, non son da provincia de Coruña, sí, pero nacín en Ferrol. Con, territorio. Sí. con experiencia educativa en que tramo de idade? Eu traballo na Escola Infantil de Miño, no 03. É unha escola de xestión indirecta, non pertence á rede de escolas públicas, pero é unha iniciativa tamén pensada polo Concello, que ten unha xestión de unha empresa privada, neste caso agora mesmo leva Senes, é unha empresa da Coruña. Aínda que sexa por razóns de tempo así moi rápido, fainos unha breve radiografía lingüística dese centro en que traballas. Pois eu, igual que Lorena, entrei en aulas galegas polo tema do compromiso coa lingua, e un pouquiño vendo tamén como eu, na miña experiencia profesional, estaba vendo como estaba o estado da lingua, non? No noso centro, por exemplo, somos 9 traballadores, e os 9 traballadores son unha persoa galegofalante de seu, por a súa familia e por o seu entorno familiar directo. E o resto das educadoras e do persoal que traballa na escola falamos en galego na escola porque políticamente, legislativamente correcto para achegarnos ás crianzas, pero realmente na maior parte da nosa vida somos castelán falantes na nosa maioría, aínda que nos movamos en diferentes contextos nos que a lingua premia este un poquinho máis como este que facemos de aulas galegas ou como outros entornos que teñen outras compañeiras nos que traballan, nos que colaboran, que están orientados a falar na lingua de xeito cotiá. En canto aos nenos, pasanos un poquinho o mesmo. É certo que Miño é unha das poboacións que máis inmigración ten. Creo que é a segunda ou a terceira do territorio. Entón, claro, iso tamén condiciona bastante o tema de que moitas familias non son de Miño. Teñen os nenos en Miño, pero a mellor son de outras zonas geográficas, veñen incluso de Madrid e de outras zonas. Temos bastantes nacionalidades, este ano menos, pero, por exemplo, o ano pasado tiñamos 4 nacionalidades distintas. Entón, iso tamén condiciona un pouco desde a escola o uso do galego a nivel de familia, porque non te entenden, claro. Falas en galego, xa en castelán, costelles a veces entender. Sí que é certo, por exemplo, que en familias que proveñen, o mellor de Brasil ou de Portugal, é moitísimo máis sinxelo, porque xa falan portugués, entón o canal que utilizamos preferentemente, pero no resto das familias que non fan en galego de xeito habitual, vese nas crianzas que na casa non hai ese reforzo. Temos agora mesmo 56 alumnos, neste intre só un neno fala galego a galego porque se exprese ele en galego. É certo tamén un pouco que falaban as compañeiras que no 03, pois claro, os nenos empezan a falar, algúns cun ano, outros con 2, e algúns con 3 van falando pouquiño aínda, depende do neno, do desenrolo que cada un leva. Pero que é o seu entorno familiar xa se ve que non teñen esa utilización do galego como nos gustaría a nosotros que fose. Nos desde a escola sí que plantexamos sempre as iniciativas en galego, cando facemos unha actividade pretendemos que sexa en galego, os contos, por exemplo, prímase que sean en galego, pois ademais sempre tratamos de dramatizalo máis
cando se traballa en galego, para que os nenos tamén collan un poquinho máis de gusto por ese conto que está en galego. Se lemos chivos chibóns, se lemos chivos chibones, pois non lles gusta igual o que está en galego que o que está en castelán. É certo que, bueno, pois como están moi apoiados nas imaxes, un poquito que falábamos tamén da atención á diversidade, non? De que os nenos, ao final, podan asociar o que les van desenrolando no seu imaginario co idioma, pois sí que tratamos de que este en galego todo o que podemos, pero moitas veces vemos un poquinho limitado a capacidade que temos para traballar nese sentido. E logo, bueno, o feito de que nos, aínda que somos unha escola de adxudicación indirecta, somos do Concello, sempre as empresas que teñen un proxecto lingüístico en galego a nivel de concurso ten unha valoración máis positiva que o resto. Entón, ao final, sempre os concellos tamén preven dun algún xeito que a programación didáctica e todo este realizada en ese sentido, de que os nenos podan ir adquirindo o galego como lingua materna principal. Pasa que logo a nivel real é unha loita. Moitísimas grazas, Cristina. Fernando Lacaci. Aplausos, moi claro. O que pasa que agora vanselles acabar as enerxías e non vai haber aplausos para ti. Mas xa eu procuro curar a ferida antes de que se produza. A ver se non son moi políticamente incorrecto. Tradicionalmente, as AMPAs foron instrumentalizadas en contra da normalización lingüística, en contra da renovación pedagóxica e, desde logo, da normalización tamén. Contanos como está agora o panorama, cantos anos levas con esa responsabilidade, que son xa uns cuantos, e se está encima da mesa, na directiva, se está o tema encima da mesa da normalización lingüística, e se está encima da mesa, se considera principal ou secundario. Tradicionalmente as AMPAs nacen para suplir as eivas dun ensino público que se quere facer cada vez menos público. Do que se trata é de ir eliminando custes en comedores, en extraescolares, custes en programas de madrugadores, custes en excursións, custes de todo tipo. E para iso se crean as AMPAs en moitas ocasións dun xeito absolutamente instrumentalizado por parte das direccións dos centros en segundo plano, da propia administración en primeiro. En esa medida xurden AMPAs que non é que vayan explícitamente en contra ou a favor de nada, senón que teñen un obxectivo moi concreto, e ese obxectivo moi concreto lévanos ao que se leva falando aquí todo o día, que é a sociedade, que o galego é secundario. O galego é secundario. O principal é que haxa comedores, que haxa madrugadores, que haxa unha actividade e que haxa pelotas de fútbol para xogar nos recreos. Non vou dicir que iso mudara, o que en sentido amplo. Ainda existen moitas asociacións de nais e pais que teñen esa visión puramente instrumental. Pero é certo que cada vez eso se está quedando máis como patrimonio das AMPAs do sector privado, que esas sí permanecen casi en exclusiva nese rol. As AMPAs de centros públicos, nas que, nun paréntese contexto que me dicías ti, eu empecé a presidir a miña primeira AMPA no ano 2009, daquela toda agora van varias presidencias e sucesivos traballos. No sector público, as AMPAs, quero pensar que cada vez son máis conscientes de que a súa función fundamental é favorecer o ensino en sentido amplo, favorecer a convivencia, favorecer a comunidade, a súa pertenza á comunidade educativa, e aínda que continúen, sobre todo as AMPAs de primaria, asumindo como propia a obriga de facer determinadas cuestións prácticas, xa van interiorizando que iso é só parte da súa función. Dende logo, dende o plano que
que tocamos as federacións e confederacións, xa falamos de outra cousa. Cando falamos a un nivel distinto da AMPA do propio centro de cada colexio, estamos falando de intereses e de ideoloxía, por así decirlo, que se me entenda se se quere políticamente, da igual, pero bueno, falamos de ideoloxía, non falamos xa de cuestións tan prácticas como fala un AMPA de centro. E isto non o digo no sentido de que subamos ou baixemos ningún chanzo, senón que temos diante un auditorio diferente. Ao final, eu sempre lle digo á xente que me ven a falar sobre as familias ou demais, digo, mira, ides a persoa equivocada porque quen menos fala coas familias son eu. Eu falo coas presidencias das AMPAs, é dicir, a familia é un lugar que queda en outro plano. Entón, nós, nas federacións e confederacións, sí que temos bastante claro que a lingua é unha necesidade fundamental en canto á defensa. Tan claro o temos, nalgúnas, neste día de hoxe, no que tantos exemplos vos se puxeron, que, por exemplo, en Compostela levamos xa anos facendo un traballo que creemos que é fundamental, que é formar o monitorado de extraescolares para que saiba dar clases en galego, para que a saiba e para que o utilice, para que considere que iso é unha das súas obrigas e unha das nosas necesidades. De todas maneiras, seguimos tendo, comentaba antes de empezar coas compañeiras, o mesmo problema en xeral que ten a sociedade, que é a incapacidade para entender que o galego é prioritario. Iso é algo básico. Ti queres dar patinaxe na túa escola e resulta que as 3 profesoras de patinaxe, que adoitan ser mulleres, as 3 falan en español e é moi difícil que se planteen na AMPA dicir, bueno, pois vamos a poñer nunha balanza se preferimos que a actividade se dea en galego ou se preferimos que se dea patinaxe. Que é un debate que hai que ter en xeral. Non hai ninguna razón para que patinaxe non se dea en galego. E ao mellor o que temos que facer é forzar un pouquiño a corda. Pero quizás tamén haberá en algún momento que pensar que é máis importante dar outra cousa en galego que patinaxe. Os modelos de defensa que en cada momento que iramos facer. Eu creo que as AMPAs temos asumido, sobre todo eso, a gran nivel, me refiro en termos de tamaño. Temos asumido o noso labor como potenciadores da lingua, como defensores da lingua, como facilitadores da lingua, pero como tantas outras cousas, eso necesita unha plasmación práctica concreta na que quizáis estamos aínda a medio camiño. Moi ben. Se vos quedou a enerxía. Que contento estou porque temín que non vos quedase enerxía, entón quedaba mal. Pero non. Por agora foi todo ben. Agora, se tedes intervencións, pois xa é o momento, participamos todas e todos. Fantástico. Temos xa unha primeira intervención, así que adiante. En que medida en cada un dos vosos contextos existe unha regulación para que seguimento se fai dela para que a actividade sexa en galego? A rede de escolas infantís públicas falou da implicación, da motivación dos profesionais, pero existe unha norma, unha directriz por escrito sobre cal debe ser a política lingüística da rede e que seguimento se fai delas. O mesmo no caso da escola que entendo que é municipal, por tanto é pública, ainda que a súa xestión a leve unha empresa, decías que puntuaba os proxectos que inclúen a lingua, pero en que medida xa non puntúa, senón que o Concello que a contratou, que contrata ese servizo, ten unha cláusula no prego que di que ten que facerse isto e isto respecto da lingua e que seguimento se fai. No caso de Aulas Galegas é unha iniciativa voluntaria, polo tanto non ten sentido a pregunta, pero sí que a ten noutra vertente. Que grau de apoio ou demanda ou seguimento vos está facendo a Consellería de Educación? É dicir, chamouvos algunha vez para dicirvos... Sí, no confinamento
Bueno, a Consellería. A ver, eu non son a xefa de aulas galegas, como digo eu. Aquí hai unha cabeza, digamos, perdón, hai unha cabeza dunha persoa maravillosa que se chama Pilar Ponte, que digamos que foi a que de onde xurdiu, non? Aulas galegas, e polo que sei durante o confinamento, si dende a Consellería non sei en que nivel se puxeron en contacto con nós para darnos a noraboa, pero xa, quero dicir, non temos apoio de ningún tipo nese aspecto. Quedábanme dous. A Federación de AMPAs, que contrata cada AMPA moitas actividades extraescolares nos centros, nalgún caso tedes noticia de que este incluído a exixencia de que as actividades sexan galego formalmente, e, bueno, no caso da semente, un pouco como tedes iso regulado, porque no vosso caso xa é o modelo en sí, non ten moito... Non sei se tío... Como No noso caso, o regulamento de réxime interno da rede de escolas infantís recolle o que recolle o decreto 79/2010 no seu artigo 5, que o profesorado usará na aula o idioma predominante entre o alumnado. A nosa escola, que está en Vigo, Valadares, pois a lingua predominante entre o alumnado, é o castelán, pero sí que está recollido nese regulamento, facendo referencia ao que se recolle no decreto vixente. É unha resposta breve, pero é a que, bueno, creo que responde un pouco a pregunta que facías. No noso caso do Concello, a resposta é prácticamente similar. O Concello tamén é unha entidade que atende os 0 a 3 anos e regúlase pola lei autonómica, igual que as redes galegas. A única diferencia é que eles son públicas directamente de xestión directa e non de indirecta, pero o regulamento é o mesmo. En canto aos plegos administrativos que comentabas, hai unha baremación, en esa baremación entran o proxecto de inglés, por exemplo, a metodoloxía, entra se teñen comedor ou non teñen comedor, ese tipo de cousas que se fan que puntúen máis ou menos unha empresa. Sí que é certo que prímase non porque digamos que teña unha baremación máis, é que se non están galego non poden participar, porque non cumplen con a normativa. Quer dicir, non podes montar unha escola onde só se fale castelán, porque, como decía a compañeira, dependemos do idioma nativo das nenos, o que falen nas súas casas. Ti tes que, por norma, falarlle a cada familia e cada neno en particular no idioma no que o seu entorno se desenvolvan. Entón, as familias que son galegofalantes temos que falar en galego con eles porque non é o que recolle a normativa. E os que son castelánfalantes priorizamos sempre o uso do galego na escola de xeito voluntario, en dicir, aínda que, como comentaba, non todas somos galegofalantes nas nosas casas, non? Sí que no centro falamos en galego para que os nenos teñan a oportunidade de falar en galego, porque se na súa casa só falan castelán, os medios de comunicación só falan castelán, a publicidade só é castelán, os xogos só son castelán, se non lle falamos nos en galego, perden o idioma. Entón, nós, como compromiso persoal, sí que o facemos. Eu, como directora do centro, son a directora do centro, tamén nos claustros, poño sempre por diante que os nenos se atendan en galego, a non ser que, o que comentábamos, familias que non son galegas e que non entenden o idioma, lóxicamente, pois fases en castelán, pero de xeito individual. Non é falamos en castelán e algún falamos en galego. E falamos en galego e, excepcionalmente, falamos en castelán a quen non o entende ou que, por o que sexa, prefire que se lle fale en castelán. Pero ninguna familia nos di, non, o meu fillo só fala só en castelán. Non é unha situación que se dé. Non hai unha galegofobia nese sentido. Falas en galego na escola e acéptase ben pola parte das familias. Non sei se... Non sei que responder. Quero dicir, ali todas as crianzas falan galego, pode haber crianzas, sobre todo pequeniñas, de 2-3 anos, que entren falando castelán, pero falase coas familias para traballar con ela no proceso de inmersión. E que nos garante unha cualidade lingüística? Pois nos garante os profesionais tamén que contratamos. Cando é momento de contratación, nesas contratacións, nesas entrevistas,
sempre hai alguén da parte pedagóxica, Badú ou eu, sobre todo, somos os que facemos moito esas entrevistas conxuntamente con alguén da parte lingüística, non? Entón, para valorar, por un lado, a cuestión pedagóxica, os coñecementos desa persoa e todo iso, como calquera entrevista de traballo, e tamén para valorar e falar deles, bueno, por un lado, valorar a cualidade lingüística da persoa que ven, bueno, é dificilísimo ser traballador e traballadora semente, xa cho dixo que eu non sei se sería quen, quer dicir, valórase iso. Entón, todas as crianzas falan galego e as crianzas, a nosa experiencia, que moito nos axudaron as experiencias de escolas noutros lugares, foi moi importante ter moi presente se metíamos nenos castelanfalantes, como facíamos para traballar con eles, que falar con moitas escolas de por aí axudounos moito, non? E vimos claramente como se pode revertir, pero para revertir esa situación é moi importante o traballo que facemos coas familias. No momento que hai un compromiso familiar e teñen claro que ese é o lugar onde queren, que queren ir no camiño con nós, pois nunca pensar, hai moitas familias que dicen, que nunca pensara si quero que a miña filla o meu fillo o galego sea a súa primeira lingua. Eso pasounos moitas veces e moitas parellas mixtas de un pai, sabes, dun dos proxenitores falar castelán, a outra persoa falar galego e non pensar se ese era un valor para a súa familia. Pero sí que despois desas conversacións, e que eles reflexionaran se queren ou non estar na escola, porque decimos, é moi importante saber que queredes. Está moi ben vir a unha escola na que se fala galego, pero nós queremos que a túa filla ou teu fillo teña competencia lingüística e sea quen de falar galego. Pero para iso vostedes que comprometer tamén a casa a falarles galego, se non somos quenes de conseguir nada. Entonces, pois nós aí sí que temos asegurado. O ano pasado houve unha experiencia moi bonita, fai 2 anos, dunha crianza que foi a máis bella de semente, que por circunstancias varias acabou vindo a semente e era un neno que falaba castelán sempre fora da casa e na casa a veces falaba galego, pero chegou á escola e os pais, con moitísima conciencia lingüística, dixemos, nós queremos que o noso fillo veña aquí, dixemos, pero a ver, será quen de mudar, vai ser o referente, o maior da escola, e o rapaz, a día de hoxe, fala sempre galego, non? Tiñamos así un pouco de vertixe, non? Como non temos moita experiencia, pero, bon. As AMPAs somos entidades absolutamente privadas en canto a normativa é moi pequena, prácticamente non existe, pouco máis aló, ainda que tentamos estirala para garantir os principios básicos de democracia, igualdade, participación e demais, pero en este tema non hai nada. Eu sí que noto unha diferenza nos xa bastantes anos que levo neste mundo de normalización do galego a nivel organizativo, a nivel administrativo entre as AMPAs. Eu farteime de ler estatutos de AMPAs escritos en castelán nos anos 80, por suposto nos anos 70, nos anos 90. Agora este tipo de cosas son raras, como é raro que a oferta de actividades ou a comunicación formal coas socias non se lle dera a volta e sexa tamén en galego. Aí entrar un pouco no que eu chamo ritualismo xunta, todo en galego aparentemente e logo por debaixo xa rascaremos. Sí que temos, eu ademais de presidir a Confederación AMPAs Galegas, presido a Federación de Compostela. En Compostela somos especialmente peleóns co tema lingüístico e sí que facemos eso que ti preguntabas, exixir ou intentar exixir, dende a Federación estou falando, exixir que o monitorado que nos contratemos, a parte da formación, como decía antes, lles facilitamos que se comprometan a atender en galego nas súas horas. Rexeitamos as ofertas de empresas que non veñan en galego, exiximos que sempre que é posible, quero dicir, isto tamén hai que telo, en algunhas ocasións tens que recurrir a xente de fora do país, entón, inevitablemente, falarán na lingua que lles cadre. Tentamos impedir que a xente que contratamos para dar unha charla ou un obradoiro ou demais o dea nunha lingua distinta do galego. É un proceso complicado e moitas veces moi difícil de admitir por parte das familias,
polo que vos dicía antes, porque o galego non está en primeira liña de exixencia. Se o contraposa a maior amplitude de escolla ou a unha presunta maior calidade, parece que debes ceder inmediatamente. Cando o noso discurso non é ese, é dicir, polo feito de pedilo en galego non necesariamente te vas ver privado do máximo nivel, simplemente, o mellor tes que dicilo en voz alta, tampouco máis, e xa está. É moi sorprendente, a primeira vez que ti lle devolves un correo a unha empresa dicindo, mira, por favor, quero que o presuposto veña en galego, pensas que van caer todos os demos e trasnos por riba de ti, que te van a chamar de todo, e o único que recibes é un correo de volta que di, vale, dame un par de días, cando non cho mandan inmediatamente. É bastante menos complicado do que parece e menos heroico o de vivir en galego do que a veces o deseñamos. Bernardo, vouche roubar un dereito teu. Se as escolas teñen como norma utilizar a lingua maioritaria da aula, e a lingua maioritaria da aula nos contextos urbanos, sobre todo, de acordo cos datos que pola mañá se comentaron, etc., é o castelán, a miña conclusión é que as aulas infantís son en castelán, a non ser que os e as profesionais incumpran a norma, como acaba de dicir a outra compañeira, que di que individualmente, grazas a nosa vontade, profesionalidade, etc., incumpran a norma e falen, non sei se colectivamente, a miña experiencia é máis ben individualmente, non te preocupes que con tu niño ya le hablamos en gallego, cos nenos e nenas en galego, non sei. Contesto eu. Contesto eu. Non sei como... Non sei que falla a pregunta. Creo que imos coincidir. Sí, eu penso que sí. Porque creo que un pouco foi o que xa expresei. Falamos en galego individualmente, ainda que non deixa de ser logo un conxunto, porque, bueno, tamén un pouco polo que comentou Fernando, outra compañeira tamén, non é tan heroico e as familias non teñen ningún tipo de rexeitamento polo feito de que se atopen profesionais que lles falan en galego a eles, entre eles, e coas nenas e cos nenos. Eu, bueno, pois levo na rede case vai facer 15 anos, e sí que é certo que no inicio penso que, bueno, vou non dicir así, aínda que non quede moi políticamente correcto, o tema do galego quedou un pouco politizado porque era unha iniciativa particular do goberno anterior, pero realmente no día a día as familias, pois, bueno, e tamén un pouco polo que se foi comentando. Comentaba esta mañán un dos compañeiros que hai unha cuestión de tempo e nesa bolsa de palabras que saiu tamén saiu a palabra presenza, non? E a realidade é isa, pois que a mellor as nenas e os nenos pois non falan tanto galego, pero que en xeral, supoño que Cristina e Joana coinciden comigo, porque, bueno, están máis no contacto coas nenas e nenos máis pequenos, se lles fala pouco, nin en galego, nin en castelán. As nenas e os nenos pasan moito tempo con outros adultos que non son os seus adultos de referencia, bueno, sin querer criminalizar a familia, porque realmente na sociedade na que estamos vivindo, pois logo pasan a tarde diante das pantallas, e así, non? Entón, ao final, o tema da linguaxe nos daría para moito, pero é moi complexo, non? Bueno, pois non sei se din resposta, pero realmente sí que é un acto individual, e quizáis falte máis compromiso, como o compromiso das compañeiras, que é máis explícito, para que sexa algo máis colectivo. Pero, bueno, realmente, dentro dunha total normalidade. Bueno, é a miña sensación, logo entendo que ao mellor non é tal a normalidade, pero as familias o entenden como algo do máis cotiá, e, bueno, ningunha familia expón o seu rexeitamento, o feito de que
de que lles estemos falando, aínda que tristemente, e teño que recoñecer, logo é menos o galego que falamos do que realmente as familias podan pensar que estamos falando. Non sei se... non sei como se chama a chica. Antes, cando contestei a pregunta, non quedouseme unha cousa sen decir. O que é a comunicación coas familias, a comunicación oficial, digamos, a comunicación escrita, sempre é en galego, por normativa. Entón, por exemplo, se mandamos a circular sempre é en galego. A nivel diario, se queres saber, se tes a curiosidade por saberlo, eu, por exemplo, mando as circulares en galego e traduzoas ao castelán cun asterisco debaixo para a xente que non fala galego, como estaba a comentar antes, que son de outra nacionalidade ou que son de outra parte e non entenden a circular. Porque non creo que o uso do castelán non sei como decirlo, este pelexado coa identidade do galego. É dicir, eu falo en galego na escola, falo os nenos en galego, as circulares van en galego, pero non quita que eu teña a cortesía de falarlle en castelán a que non entendo o galego. É dicir, creo que os galegos somos xente acolledora e non temos por que enfrentarnos ás familias por ese tipo de cuestións. Entón, sí que o que dicía Cris, que, bueno, non hai unha... Na vida diaria non hai unha pelexa por ser castelán en galego. Nos intentamos que o galego priorice, lóxicamente. Ao mellor os que somos casteláns falantes, non sei como dicilo, non é a nosa culpa, falar en castelán, porque ao final, é o que decimos, vivimos dunhas situacións familiares concretas, crecimos en castelán. Entón, é máis sinxelo para nós expresarnos en castelán, pero sí que é a nosa responsabilidade, como adultos, se queremos priorizar a lingua, empezar a falar en galego, non? Somos como os do crepúsculo, que estamos aí en conversión. Pois igual. Non sei como andamos de tempo, Bernardo, se podemos preguntar. Estamos ben. Entre tanto, formula a pregunta Manolo, preparadevos que aínda temos uns minutos. Bom, pois... Xoana, estás ben? Bueno, parabéns ás persoas que están aí na palestra, porque representades catro espazos moi actuais, interesantes e necesarios. Pero volvendo ao nome que nos trae aquí, que é a Escola Aberta, non? A mí me parece moi interesante o de que se empregue moitas veces a palabra ou as palabras comunidade educativa como se fose algo, unha panacea, non? É un pouquiño que dicía Fernando antes, é certo que a veces os centros educativos queren ser abertos, pero non lles deixan, ou ao revés, as AMPAs ás veces podemos ser máis inclusivas ou sentimento de que estamos invadindo espazos, non? Isto quere dicir que é unha realidade que atopar ese binomio que funcione ben entre AMPA e escola ás veces é cuestión de traballar en ambas partes, tanto polo espazo educativo como polo espazo das familias. Creo que a comunidade de aprendizaxe, evidentemente, é o futuro, e a pregunta vai alá. É dicir, a semente ten AMPA? Ten? AMPA. Sí. Bon, pois esta é a cuestión que me parece interesante abordar porque o proceso constructivo, por exemplo, de MOAS, ahora mesmo, polo cal vos dous parabéns públicamente, pois é un traballo colectivo de mans, non? Pero foi AMPA, mas tamén profesorado. É construir unha escola dende a base até arriba, non? Nos, dende as AMPAs, tamén como partícipe de AMPAs, sí que é certo que ás veces podemos estar, como ben dicía Fernando antes, solamente para soltar a galiña, para poder mercar unhas porterías, cando eso ten que facelo a Consellería de Educación, e cando queremos propoñer algo en activo para facer algo transformador, pois se nos pode dicir que non, que é demasiado arriscado, non? Sobre todo se está en lingua galega. Entón, é un poquinho esa idea de que as AMPAs son un brazo poderosísimo da sociedade para entrar nos centros educativos, sempre cando os centros sexan asertivos e queiran que as AMPAs aportemos, non? Simplemente iso, a visión dende Fernando e a visión tamén de calquera de vós, pero neste caso semente, porque me parecía moi interesante facer fincapé no da AMPA da semente. Dalle. A comunidade educativa é un deses conceptos que todo o mundo manexa e case ninguén sabe o que é, non? É algo moi parecido a democracia plural, o poliamor ou algunha destes outros conceptos diversos que a educación inclusiva, efectivamente, que non vamos a poñer cara de que eu non sei de que se trata porque quedaría mal, pero
que levante a man quen saiba definir os conceptos estes todos. A comunidade educativa necesitaría outra fórmula, quizáis, de educación. Necesitaría entender que os pais temos que formar parte da vida dos centros, que o profesorado ten que formar parte da vida familiar, que o alumnado non é unha pelota que nos pasamos de un lado a outro, sino que deberá ser o foco sobre o que se focaliza, valga a redundancia, todo o noso traballo ao longo de todos os inmensos, longuísimos e intensísimos anos nos que os pais temos nenos no ensino, en todos os ensinos. Mentres non se avance nesa liña, na de entender que estamos todos traballando no mesmo contexto e pola mesma razón, aínda que obviamente con diferentes ferramentas, vai ser moi complicado que non haxa constantes friccións entre unha comunidade educativa que está, un profesorado que está tremendamente marcado por unha normativa longuísima, e unhas familias que teñen un nivel de expectativa aquí. E o teñen aquí porque razonablemente ninguén espera tanto da vida como que espera para os seus fillos. Entonces, aí se produce unha loita permanente, ata que, un paso non tan longo de tempo, un descubre que o único que realmente é bon para o teu fillo é o que é bo para todos os fillos de todo o mundo, porque é a forma. Entón, sí que entendo que tes razón, pero necesitaríamos, para poder intervir dun xeito realmente efectivo, AMPAs e profesorado, necesitaríamos outro contexto. Un contexto donde, non vou dicir estivéramos presentes a mantenta, porque eso tampouco funciona, sino que se traballara na necesidade de que todas as partes do sistema estiveran presentes no deseño, no traballo, no día a día, na constancia do propio sistema. O que temos neste momento é exactamente o contrario por parte das institucións que nos gobernan ou desgobernan segundo o día, porque é moito máis cómodo ter sectores enfrontados que ter sectores conciliados, porque os sectores conciliados teñen un enorme problema, e como se poñan de acordo, se van a poñer de acordo contra alguén clarísimo e todos sabemos contra quen. Van a se poñer de acordo contra unha administración que non dota suficientemente o ensino público. Entón, mentre estemos liados entre nós, pois é un problema menos. Tamén esa é unha das razóns polas que, falando de lingua, as familias non conseguimos entrar nos centros escolares porque sí que se percibe rapidamente como un ataque ou como unha fiscalización extrema sobre os dereitos individuais de cada docente. Dificilmente se pensa en termos grupais a este nivel. Nada, brevemente, desde Semente, semanalmente, por exemplo, aquí en Compostela funcionamento, que hai unha asamblea semanal, nen que esa asamblea hai representantes das diferentes comisións, entre eles a lingüística, de local, a de pedagóxica, etc. Entón, nesas asambleas que son semanais, en realidad son xente militante, non traballadores e traballadores, non é o perfil, é xente militante que participa desas diferentes comisións, no que se toman as decisións importantes. Hai a información das comisións a permanente ás diferentes comisións. E aí a AFA, a Asociación de Familias de Semente, forma parte, se lle dá voz. Dáselle de voz. En principio, hasta o día de hoxe, todo se decide por consenso e máis ou menos va funcionando, aínda que non é fácil. E a relación coa AFA non é fácil. E creo que un dos problemas que hai de relacionamento é porque todas as persoas, a maior parte, o 95% das persoas que militamos no proxecto de Semente somos nais e pais. Necesitamos xente que quera montar unha escola de ensino en galego que non sea mamá e papá, porque todas e todos somos leoas das nosas fillas e fillos. E é moi complicado. E ás veces tamén é difícil de saber cal é o rol de un, cal é o rol de outra. Nunha escola tamén creada no comunitario, no colectivo, ten un papel un pouco diferente ás AFAs do que pode ter nunha escola pública ou en outra tipoloxía de escolas. Entón, a veces, saber cal é o lugar, acompañarnos no proceso, a veces non é fácil. Non é fácil porque
a AFA di eso, e entón a AFA da caña, no, pois hai que non sei que, non sei cuánto, joder, levo aquí currando, e ven a AFA e nos dá ainda máis caña, digo, tío, pero se a AFA tamén somos nós, e digo, eu, por exemplo, xa decidí non participar da AFA, porque se vas a unha reunión da AFA, tú eres representante tamén dunha comisión, e ao final te acaban... É confuso, tampouco teño moi claro que sería un tema interesante debater en este encontro, ten sentido nas escolas comunitarias AFAs, é que non o sei. Non teño resposta. Se lle dá voz, pero sei que é complicado o entramado. Bueno, lanzo isto. E logo unha cousa só quería decir. Chamou a atención, non sei se Bernardo me vas a permitir, o título. Desde o Berce, a transmisión interxeracional. Eu no discurso me cargo todo isto. E non sou sociolingüista, vale? Quero dicir, pareceme interesante o título, porque no meu caso, no que viña aquí a expoñer, non respondo a nada disto. Nin eu, nin o proxecto de semente, creo. Respondes a superación dese modelo. Quero dicir, este modelo, eu veño de familia monolingüista, castelán, falante, materna e paterna. Non hai ningún tipo de transmisión. Cero, no meu caso, que pode ser de moitas persoas a mellor que estamos aquí. Entón, eu creo que este modelo, ou como di Bernardo, estamos, espero, superándolo, non? Ou non sei. A importancia dos iguais, da comunidade, non? Eu quería resaltar iso. Isto de que non serve o subtítulo que lle puxemos ao encontro merece outro aplauso. Ai, que felices seríamos se efectivamente non servise. Aínda serve moito, aínda serve. Boa verdade é que felizmente xa está superado. Vieito. A min dame pena intervir agora porque eu cando pedín a palabra era para enlazar coa pregunta anterior a que respondeu Cristina, non? Fundamentalmente Cristina, sobre o tema da lingua en infantil e como faciades e a norma, o decreto actual, como regula e tal, non? Escoito, sí? Non era comigo. Sí, non, digo que me dá moita pena porque iso xa quedou lonxe non no tempo, pero sí na importancia do debate, non? O debate sobre o de comunidade educativa, do que entrastes antes, e a relación entre os componentes, entre os colectivos que integran iso que chamamos habitualmente comunidade educativa, é un debate moi profundo que tamén vai bastante máis alá destes encontros, non? Pero, bueno, sería importante seguirlle dando voltas. E non vou detrás do teu comentario sobre o título dos encontros, non? Porque tamén permitiría. Volvo ao que eu pretendía brevemente, non? Non por contradecir para nada o que decía Cristina, porque efectivamente era remitido ao decreto, e eu, ademais, quero decir aquí públicamente, porque sempre o decía nas miñas aulas, cando estaba nas aulas, non? Un pode estar moi en desacordo coas normas, pero somos funcionarios, normalmente, e temos un compromiso coas normas que nos regulan. Debemos traballar para transformalas, pero sin esquecernos de que a nosa obriga como funcionarios é atender as normas. E as normas son as que son, non? As que aprobamos ou aproban os nosos representantes. Pero, indo máis alá diso, é que non estou de acordo en que poder usar o galego nunha situación castelán falante, maioritariamente castelán falante, se entendín ben, teña que ser unha decisión, unha aposta ou case unha heroicidade individual. Non, e co mesmo decreto di, e convén que nos agarremos ao que nos interesa tamén, non? Que non sexamos... O mesmo decreto di que se debe procurar que obriga, non sei con que palabra exactamente, non? Que o profesorado, os mestres, as mestras de cada nivel educativo deben asumir como responsabilidade propia que todos os nenos e nenas coñezan as dúas linguas no nivel razoable para a etapa ou ciclo en cuestión, obviamente, non? Polo tanto, eu penso que é perfectamente defendible que nun contexto castelán falante, máis alá de respetar
que a norma di que se a maioría das familias din que falan castelán e non sei que, esa teña que ser un pouco a lingua aí do púlpito, vale? Está perfectamente, penso, e non son un intérprete da norma, non? Pero penso que é perfectamente defendible que fagamos moitas cousas en galego, co argumento que tamén está na lei, que temos que conseguir que aprendan a outra lingua. Como aprenden se non a teñen na casa, se non a teñen no contorno no que viven, etc. A escola está para iso, dío o decreto. E ademais se engade despois, máis adiante, no mesmo artigo, que no proxecto lingüístico se deben recoller as estrategias, as actividades, etc., que garantan ese obxectivo. Por lo tanto, efectivamente, temos que tirar das cousas. Isto non vai en contra do compromiso individual, para nada. Temos que tirar delas porque vivimos a contra, non? Vivimos nunha situación difícil. Pero agarrémonos o que nos pode favorecer. E eu creo que isto é perfectamente defendible, argumentable, etc. Non? Temos que conseguir que aprendan galego e castelán cando rematen infantil. Se só viven en castelán, como aprenden que aprendan galego? Este debate pode ser... Logo teremos os apoios que teñamos, non? Pero que é perfectamente defendible, eu non teño ninguna dúbida. Por tanto, non parece que temos que ir de francotirador, sempre loitando contra a corrente. Non, non. Poñámonos a favor da corrente cando a corrente nos favoreza, non? Por lo menos. Non é unha pregunta, non é unha pregunta. Agradezco. Pero eu creo que iso está escrito así. É así. É así, agradezo moitísimo o matiz e, dende logo, comparto a exposición completamente. Estamos no camiño, ese é a nosa intención, dende ese punto de vista. Estamos agora sí, xa nos últimos momentos, temos apenas unha pinceladiña. Regueifeiro, colaboras? Ben. Xoana. Que? A ver se estou ben informado. É verdade que participas en triatlón nun clube de Regueifa e aínda noutra actividade da que falamos despois? Sí. É verdade? Sí. Pois quero que nos fales algo do clube da Regueifa, a onde vas e con quen aprendes? Pois vou a Xentalla e dame aulas Sechusende. Dache Sechusende? Sí. E que tal se porta? Ben. Se non se porta ben, tíralle das orellas. Segundo, é verdade iso do triatlón? Sí. E dentro do triatlón que actividades faz? Correr, nadar e bici. Correr, unha, nadar dúas e triatlón. Sí, e bici. Bici, ben. Entre esas tres, a preferida cal é? Correr. En calquera caso, aínda hai unha terceira actividade que non mencionache. Entón, desa, quero que nos digas cantas veces a practicas por semana e máis onde, porque esta xente merece ir para a casa sabendo algo máis sobre ese tema. É que teño varias máis, non só Pois, a ver, dime. A ver, teño acordeón. Acordeón. Sí. E tamén teño... Acordeón con Manolo Maceda? Con Pedro Pascual. Vale, vaya con Pedro Pascual. E que máis? E baile tradicional. Baile tradicional? Sí. Onde bailas? Na Xentalla. Vale. Mais hai outra que non é así baile tradicional, nin acordeón. É co que quero despedir a esta xente. Fútbol gaélica.
Vaya, pois dinos algo do fútbol gaélico, muller, que é o que eu estaba esperando. Pois é un deporte que non sei, que se xoga con unha pelota. Pásalo ben, non? Sí, Iso é o importante. E os recordos da semente son... Que tal son? bueno. Pasache outra vez pola semente ou nunca máis? Xa vin moitas veces a semente para recoller os meus irmáns e eso, pero non volvín a estar como alumna. Mais recoller os irmãos fuche. Sí. Fantástico, fantástico. Iso significa que non tes alerxia. Amigas e amigos, Cristina, Fernando, Lorena, Cristina, Marta, e, sobre todo, o futuro, dixo Luís Álvarez Pousa, sementarei, dixo el, se o escribise hoxe, poñería en plural. Sementar, sementaremos. Continuamos sementando nesta tarde.
Por unha peseta fecúndase na barra dun bar, con viño, no cabodano do pasamento da señora Manuela.
pero xa as vou chamando a orde. Hola, moi boa tarde. Temos aquí unha mesa chea de chispa, vontade, orgullo, confianza e rede, da que falábamos, esas palabras coas que queríamos encher ese imaginario do galego para podermos continuarmos cunha vida desenvolvida en galego. E chegamos á derradeira das mesas de debate destes 23 encontros de normalización lingüística que, si ben ou non acertadamente, pois leva ese título de Desde o berce a transmisión interxeracional da lingua galega. Esta mesa nela vedes que temos dous interrogantes, lecer en galego e a outra das interrogantes é se é espazo de transmisión. Eu creo que xa quedou demostrado que precisamente o lecer son os espazos fora dos contextos familiares escolares os que precisamos mimar, potenciar, ofertar para podermos garantir pois un desenvolvemento da vida dos cativos e das cativas en lingua galega. Polo tanto, xa abondaría falar desa socialización, dese lecer en lingua galega, e cando nos, Anxo Sobriño e máis eu, nos encomendaron esta mesa, fixémonos unhas preguntas que queríamos que esta xente que aquí temos, que logo pasarei a presentar, pois queríamos que achegasen respostas con as súas intervencións. As preguntas que nos facíamos era que fan as cativas, que fan os cativos no seu lecer, que demandan, que procuran as familias e que se lles ofrece tamén ás propias familias. Familias que, sobre todo, e eu que traballo nun contexto urbano e non un tanto animoso e animado para a lingua galega, como é o Concello de Vigo, e actualmente o propio Concello como Administración de Vigo, veñen, porque temos afortunadamente aínda actividades para estas familias, para os cativos e as cativas, viñan, dicía, comentándonos que querían espazos para se desenvolveren en lingua galega. E esa é a necesidade que vemos, ofertar eses espazos, porque, pois sí, que as familias poden, os cativos teñen a vida familiar en galego, pero cando chegan á escola, cando saen dese contexto familiar, van perdendo e, sobre todo, se comunican con outros nenos, con outras nenas, que non falan en galego e é máis fácil que, e observamos, que eles se pasen ao castelán que se manteñan. Entón, pois, quixemos responder a esas preguntas que vos dicíamos, que achegamos, que ofertamos, e traemos estas 4 propostas que poderían ser, afortunadamente, outras diferentes, pero que nos pensábamos que perfilaban xeitos e obedecían a propostas distintas que aquí traemos. Empezo polo extremo, vamos de fondo norte a fondo sur, a sacaros o córner, e aí temos a María Campos e a Carlos Llús de Migallas Teatro. Falar de Migallas Teatro non me vou deter, porque todos coñecemos a súa traxectoria, presentáronse e temos os currículos ademais, pero, recordábamos que alá polos anos finais dos 90 xa en Xogas, en Galego Podemos, pois tiñamos os primeiros contactos. E eles traen unha proposta, a procura do tesouro, unha proposta que se ven é unha demanda dende a Administración, unha entidade local, Concello de Pontevedra, obedece a unha cuestión particular e que non é unha demanda dende un servizo de normalización lingüística. É dende a Concellería de Cultura e, ademais, ten outra particularidade, é que foi durante 22 anos seguidos se fixo esta actividade e, polo tanto, aí sí que se pode observar cal foi os distintos pasos que deron eses cativos con relación á lingua galega. Xandovela, que tanto Chus Caramés, que tivo que ausentarse, como Nerea Couselo, que nos acompaña, traen distintos proxectos baixo o mesmo paraugas que son procesos todos de socialización en lingua galega e demandados dende precisamente administracións e xa cunha demanda puramente de traballarmos a lingua galega. Marcos Maceira presenta
está aquí presentando a iniciativa Xabarín. É unha demanda dende a poboación, que xorde dende a poboación para pedir unha canle juvenil e infantil en lingua galega. Eu creo que é, ademais, unha demanda, un proceso exitoso, que eu creo que lle tivo que sacar as cores ao goberno e sobre todo, pois, a esa... Sí, home, sí, eu creo que algo de poder teña que ter. No, bueno, pois debería. Eu, polo menos, creo que deberían ter ese pudor e ese sacarse as cores. Falaría sobre a iniciativa Xabarín. E, por último, está aquí o meu carón Marcelo Rodríguez de Falla Educación Ambiental. Unha asociación que, dende a súa propia vontade, dende a súa propia iniciativa, oferta actividades, sobre todo actividades ambientais achegadas á natureza, con sempre o predicamento de traballarmos en lingua galega. Por lo tanto, vedes que son, bueno, pois, como falábamos antes dese quebracabezas, un quebracabezas imaginario, que creemos que con esta mesa intentamos xuntarnos para poder debater, falar sobre esa necesidade de espazos de lecer en lingua galega. Non me vou deter máis en presentacións, porque creo que tivestes ocasión de ver os vídeos, eles xa falaron. O único que lles vou deixar, isto é como quen teña algo que dicir que fale agora ou cale para sempre, tendes 2 minutiños, por si queredes, e empezando por María e máis por Carlos, se queredes engadir algunha cuestión máis que, polo tempo limitado que vos demos polos vídeos, pois que irades agora a chegar. Grazas. Pois moitas grazas a Marta por esa fabulosa presentación. Estamos moi contentos de estar aquí, isto que se di sempre, pero hai que dicilo, porque é certo, grazas ao Consello da Cultura Galega por seleccionarnos para compartir esta mesa con estas compañeiras e compañeiros. Xa no vídeo falamos moito, creo que se o vistes, falamos a metralleta, había truco que agora hai uns métodos así para ir lendo a medida, é dicir, non sabíamos de memoria, aí falamos moito, entón esperamos que a partir de todo o que explicamos aí, pois que nos fagades as preguntas que consideredes convenientes, podemos extendernos un pouco máis nalgúns aspectos relacionados máis coa lingua. E, para rematar estes 2 minutos, é que non nos queda máis remedio que dicir unha cousa, é que non sei se se debería dicir ou non, pero nós temos que dicirlo, porque onte o Concello de Pontevedra díxonos que non iba a continuar a actividade da Procura do Tesouro. E non nos deron justificación ninguna. Entón, xa o dixemos. Agora imos falar da Procura do Tesouro e do que nos fixemos, pensamos, intentaremos seguir facendo, pero tamén falamos no vídeo que é un exemplo que se pode seguir noutros concellos, noutras, que nós estamos dispostos a asesorar en todo o que faga falta. Pero non sei se queda ben dicilo ou non, pero é que estamos aínda en shock, non? Vale, graciñas. Como hai que empezar polos agradecementos, pois empezo polos agradecementos. Nada, estamos moi agradecidas de poder formar parte deste foro. A verdade é que non é o noso hábitat natural, entón, bueno, xa empezo cunha acotación, o título da palestra, do relatorio que aparece no programa, socialización en galego no ámbito municipal. Eu, así, para empezar, o que quero deixar claro é que nós non representamos o ámbito municipal. Nós somos unha empresa que traballa con administración local, con administración autonómica tamén, pero representámonos a nós mesmas. É unha entidade privada que traballamos moito con concellos. Bueno, nós o que quixemos presentar no relatorio foi a nosa experiencia. Como nos representamos a nós mesmas, pois quixemos falar da nosa experiencia sobre os proxectos que desenvolvemos, ben baixo demanda municipal ou de outras entidades, ben promovidos por nós mesmas, non? Como pode ser o Somos Xogo, que sí que conta con financiamento público, digamos, pero que, bueno, digamos que parte das nosas ansias ou inquietudes relacionadas co xogo e, sobre todo, coa creatividade e demais, e que crear procesos participativos e todo isto. Nós somos de formación pedagóxica, non lingüística, pero sí que incorporamos contidos culturais a todas as nosas intervencións, nomeadamente a lingüística, non? Sí que vimos, agora, a hora de repasar os proxectos dos que falamos, que o componente transversal era o xogo, e entón, pois,
o noso relato é unha defensa e un apoio ao xogo como metodoloxía para traballar a socialización en galega con crianzas, sobre todo nesas idades, nas idades máis pequerrichiñas. E pouco máis. Sí que fixemos como unha especie de reflexión, unhas conclusións, quizáis máis cun enfoque pedagóxico, que se cadra ver a xente aquí que traballe tamén no ámbito da educación non formal, da que poda tirar proveito ou non, pero para iso estamos aquí, para debater e para ampliar ou matizar ou o que faja falta, non? E ata aquí. Continuamos. Sí, Marta. Ben, nada, eu tamén agradecer ao Consello de Cultura Galega o convite a participar nestas xornadas. Penso que é ben coñecida xa a iniciativa Xabarín, tanto no comezo como na segunda parte, que chamamos 2.0, por porlle o nome, tampouco non é demasiado original, pero que se vexa que hai continuidade co que inicialmente propuñamos, non? Todo o que estamos dicindo agora xa foi refrendado polo Parlamento Galego, cal, pois, facilita moito seguir furando para tentar que exista realmente audiovisual en galego. Bueno, existir existe, mas que teña un financiamento garantido, que teña igualdade de condicións con respecto ao audiovisual en español e que a nova legislación contemple pro galego as mesmas condicións que xa contemplaba e vai contemplar para o audiovisual en español. Bueno, isto pois é o que acontece con a maior parte das cousas. Parece que o español ten unha presenza natural, que ninguén impulsa de nunha maneira, e que o que hai que onde que actuar ás veces é nas linguas minorizadas. Pero que isto non é así. O español ten presenza en prácticamente todo, porque, primeiro, porque ten un apoio dun Estado detrás, e porque tamén a legislación que ampara e que garante que obrigatoriamente isto ten que ser así. E o caso do audiovisual podería ser de moitísimos outros casos. É no que estamos agora e esperemos que avanzar algo. Hola, boa tarde. Nada, sin estenderme moito, simplemente para que saibades un poquinho do proxecto de Falla, que naceu hai 11 anos e que, ainda que o medio natural é un dos obxectivos, que este se formaliza non somente nas saídas no exterior, sino tamén en interior na forma de cursos ou programas. Neste momento, por exemplo, estamos traballando moito para o CEIDA, en materia de compostaxe, e que, bueno, que para nós é unha alegría estar aquí nesta mesa de debate e que esteades aí diante e que nos podamos expresar e explicar como son as nosas iniciativas. Ben, o que imos facer agora é, bueno, pois, promover o debate. Haberá preguntas dende a propia mesa, pero, lóxicamente, tamén do público que estades presentes, e agardemos, e así saudamos tamén a todas aquelas persoas que nos están a seguir a través da emisión destes encontros. Unha pregunta que vai para Xandovela, para Migallas e para Falla, porque, bueno, non te vas librar das preguntas, lóxicamente, pero creo que estas tres teñen a posibilidade de recibir unhas preguntas máis xenéricas. E unha delas, a primeira, é cal é o perfil desas familias, desas cativas, dos cativos que se achegan á procura do tesouro, por exemplo, as tardes xogantinas, ou que realizan eses paseiños para peques. Como observades? Son desas familias que lle chamábamos mantedoras do galego, veñen simplemente, bueno, pois porque os meus fillos, as miñas fillas, queren un espazo para xogar, para se relacionaren con outros cativos, ou por achegarse, por exemplo, á natureza. Bueno, a maioría das nenas e nenos que van a procurar o tesouro, para empezar, son rapazas e rapaces que o 99% son castelán falantes. É dicir, que se atopas nun grupo de 20, unha nena ou un neno que fale galego, xa é unha sorte. Ademais, é que nen sequera ocorre, como ocorría non hai tanto, en que os rapaces, aínda que lles falaban en castelán, pois entre elas e entre eles, os pais, as nais e demais, os maiores desa familia, falaban entre eles en galego. Entón, podías escoitar, mira, logo levas ti a rapaza a actividade ou non? Vale, prepara as cosas que te vou a llevar ya. Prepárate, veña, apura que isto, pero isto ahora mesmo xa non está pasando. É dicir, que a gran maioría xa non escoitan
entre os maiores a fala galega. Estas son as rapazas e rapaces que nos chegan a nós en Pontevedra. Se hai unha ou un que fale en galego en cada grupo, con sorte, o que vai ocorrer é que cando chega ali se atopa que a actividade en galego, para empezar, xa se anima, e o que vai sentir é unha certa alegría interior porque se vai ver reforzada a súa fala, entendes? Eso é o que nos atopamos. Despois, a partir de aí, o que facemos é empezar a xogar con eles. Non sei se xa me estendo demasiado. Bueno, pois nós o que facemos, claro, abarcas desde os 4 hasta os 17 anos, as maneiras de xogar son moi variadas, pero, por exemplo, con un grupo mediano de 7 a 12 anos, pois o que facemos é, unha vez que chega o grupo, deses 20 rapaces e rapazas, é sentarnos en rolda e falar. Como falamos? Bueno, eu falo en galego, claro, pero elas falan en castelán. Entón, primeiro, hai que deixalos, que fale cada un, o importante é falar, da igual co que fales, fala pa diante, xa está. A gran maioría en castelán, hai algún que ten o inglés e hai alguén que fala en alemán, isto xa o topamos. Entón, a gran preocupación, os pais e nas que están na porta, es que, mira, es que te quería decir que no te va a entender, non te va, porque non está, non te preocupes, non pasa nada. O xesto axuda moito, entonces no teatro e na vida, non pasa nada, eu tiro para diante, a min, para empezar, vanme entendendo todas e todos os do grupo, xa arrancamos ben. E despois, cando van pasando os días, digo, mira, vamos a seguir xogando, falar, e o que necesitan é falar, e váisenos media hora en falar, que che contan o que fixeron a semana, o que lle gustou, o que non lle gustou, mira lo que me pasou, mira lo que... moi interesante. Ahora vamos a empezar, e sabedes que? Ides intentar facelo en galego, porque nós imos facer unha cousa impresionante, imos facer unha obra de teatro, quen queira, en galego, porque igual nos presentamos a un concurso ou calquera cousa, imos así, a intentalo. Entón, empezamos a frase en galego, pero non a temos que rematar en galego. Nós empezamos, é dicir, a idea, e eles e elas realmente pensan que están falando en galego porque empezan a frase en galego, pero polo camiño vaiselles o tema totalmente, lóxico. Pero, un momento, non se vale corrixir, non se vale rirse, non se vale, eso se dice así, porque temos o listo ou lista que saca 14 en galego e sabe o todo. Entón, xa lle corrixo o outro que malamente, ou que fala o galego da casa ali do abuelo. Entón, non se vale, hai que respetar, hai que empezar a falar, e empezas, pero... Estuvimos xogando e seguimos xogando. A mediado de curso, o faladoiro é totalmente en galego. E cando rematamos a actividade, porque isto hai que rematarlo cunha montaxe en galego, no teatro principal, e sen memorizar absolutamente nin unha sola sílaba. É dicir, que nace do xogo, moi importante, porque nós salimos a xogar e pasalo ben. Entón, como facemos? Porque no faladoiro ti contáchesme que se meteron contigo no recreo. E outro dixo, conmigo non se meten nunca, pero con fulanito se metieron porque... Entón, cada un contou porque se meteron. Entón, xa temos o tema, porque nos interesou. Entón, agora imos a improvisar, a xogar. Bueno, vamos facer 3 grupos. Imos poñer un momento que vos queirades. Pode ser o recreo, o principio da chegada, ou cando vos queirades. Vanse meter como un de vos. Eleximos tema. Un é por listo, o outro é porque suspende, o outro é porque é gordo, o outro porque é flaco, cada un elixe. E facemos as improvisacións. 10 minutos. Claro, as primeiras salen en castelán. As segundas, bueno, xa, despois empezamos, como vos digo, empezamos daquela maneira, pero despois xa imos matendo algo de galego, algo de castelán, visualizamos as representacións. Todos somos actores e actrices, e todas e todos vemos, escollemos o que fixo a mí me gustaba que, pois a mí gustoume aquilo outro, pois non sei que, entón ímos xuntando. O castelán está aí presente, pero pouco a pouco o galego vai aparecendo de tal maneira que cando nós vamos facendo obra e dicimos vamos a poñer esta escena, esta, a base de xogar. Mira, perdón, para máis confianza, para ir rematando a resposta á primeira pregunta, porque digo que algo terán que falar, o resto, non?
Eso, para rematar, pois, algo que nos pasa todos os anos, cando representan a obra no teatro principal, moitos pais e nais quedan sorprendidísimos porque é a primeira vez na vida que escoitan o seu fillo ou filla falar en galego. E di, pero, ademais falaba en galego, que ben fala, con que espontaneidade e tal. Non sei, perdón polo... No, remataxe no redondo. No, foi o remate continuará. redondo, porque senón son... É que non teñen confianza, non se atrevían. Xa, perfecto, Carlos. A gracia. Bueno, no noso caso, pois depende moito da actividade e do contexto tamén. No caso concreto das tardes xogantinas, das que falabas, claro, estamos falando dun proxecto que nace no programa Apego. Entón, xa partimos de que as familias que chegan a rapazada a formar parte das tardes xogantinas sí que teñen apego pola lingua. Entón, bueno, pois é unha vantaxa que traballar xa directamente co programa Apego. Tamén estamos a falar dunha idade de 3 a 6 nas que non teñen, ou nós polo menos non notamos que teñan prexuizos lingüísticos en absoluto. Sí que por momentos hai palabras que non coñezan ou ríense, por exemplo, da geade, algo que lles produce especialmente gracia, non sei por qué. Bueno, sí que o sei. E, bueno, máis que nada, o perfil sí que é, se non galego falante, sí, pois teñen certa, motivados e certa bagaxe familiar e demais. Tamén, por outro lado, noutro tipo de actividades, veñen tamén rapazada ou ben de outras comunidades autónomas ou ben de fora. Neste caso, evidentemente, non teñen perfil galego falante. Mas é o que estaban dicindo eles, enseguida se integran, o mellor non o falan, porque evidentemente non teñen esas referencias familiares, nin outros estímulos na educación informal e demais, pero polo menos sí que van integrando sobre todo palabriñas que llevamos metendo a raíz dun xogo determinado ou de escoitar as nosas retaílas ou as nosas adiviñas, as fórmulas de xogo habituais e demais. É verdade que non acaban falando gallego, pero sí que, bueno, entran no círculo, comprenden perfectamente o valor, e poñen en valor que se fagan galego e van, pois, eso, aprendendo algo de léxico, algo de vocabulario, etcétera, etcétera, etcétera. Sí que é verdade que unha dificultade que vemos, unha dificultade, aparte, estou segura que non digo nada novo, que incluso as rapazas e os rapaces galego-falantes, cando falan entre eles, entre os seus pares, chega, ou é suficiente con que haxa un par de nenos e nenas que falen castelán e enseguida se pasan, non? Aínda que sí que manteñan o galego cas mediadoras. Teñen así como esta especie de, bueno, exactamente, dese compartimento. Nos paseiños? Bueno, os paseiños para peques, bueno, para explicalos un poquinho e poñérmonos, pois eso son paseos con unidades de convivencia, pais e nais con seus cativos e as súas cativas, no medio natural. Procuramos que estes teñan eixos temáticos, isto é, que nos dediquemos exclusivamente aos anfibios ou aos cogomelos ou aos fentos e aos liques, polo tanto, hai un léxico descoñecido por parte de pais e nais, tamén, por suposto, por parte das cativas. Digo todo isto porque isto creo que condiciona o perfil das persoas que poden achegarse. Na publicidade que nos facemos, eu imprimo todos eses nomes descoñecidos para moitas persoas. Claro, aquí falamos de boletus cando se fala de cogomelos, pero non de andoas. Se falan de rosulas, pero non de netorras. É dicir, é un léxico descoñecido e con iso eu creo que tamén estamos aí eliminando un pouco grande palla. Isto é, as persoas que se acheguen con seus fillos e fillas saben o que se van a topar e habitualmente o perfil das persoas que temos é un perfil galego falante habitualmente, ollo, non quere dicir que todas sexan así, con fillos e fillas pequenas entre 5 e 11 anos con fala galega. As persoas, o perfil de persoas que non o son, pais ou nais, con fillos que tampouco falan, achéganse perfectamente ás actividades. Non avalío realmente se consiguen ou non falar, pero desde logo, comigo cando falan desta píntega ou deste limpafontes ou de calquera outra especie, van non nomear en galego, seguro. E, bueno, despois esta forma de traballarmos nós con eles, non sei o dos cadernos, é dicir que temos tamén outras estrategias que en 2 horas e media, bueno, tamén creo que está tamén empatía das persoas
que facemos estas actividades coas cativas e os cativos. Eso creo que é vital. E tamén, por suposto, que pais e nais aprendan do que os fillos e as fillas están tamén aquilo que están prestando atención. Apoyámonos, ademais da información que podamos dar, con poesías tamén, por suposto, poesías do medio natural, con pequenos contos e, por suposto, con cadernos que mesturan aí un pouquiño para que a actividade sexa tamén unha actividade na que haxa un pouquiño de lecer e non sexa unha clase magistral no medio natural, pois con pequenos caderniños nos que tamén pintan ou collen unha folla e poñen o nome, etc. Ben, para non deixarnos sen falar a Marcos, no que foi a exposición que fixeste sobre a iniciativa Xabarín, falaches sobre como naceu ese cambio que houve tras a pandemia e demais, pero eu querería que a ver se poideses profundizar un poquinho máis sobre cales son as demandas con relación aos videoxogos, se hai maiores demandas. E agora, e isto permitídeme, estamos co debate dos orzamentos do Estado, estamos escoitando que si Esquerra Galega, xa que Esquerra Republicana, ese trasfondo, Esquerra Republicana apoia e tal, porque hai aí na lei de audiovisual unha porcentaxe, garantía de unha porcentaxe para o catalán. Entón, que temos? Para o galego, sabes, podes comunicarnos, está a presenza do galego garantida tamén? A ver, bueno, son como son dos cuestións, como estamos polo principio. Sobre o primeiro dos videoxogos, nós fixemos un estudo, en xeral, sobre xogos e xoguetes hai uns anos, non lembro cando, hai 3 ou 4 anos. E de 20 e pico mil xogos analizados só había un 0,04 en galego, na etiquetaxe todo isto. Isto pode levar os videoxogos e daría algo semellante. Esta Irimia de Brazolinda, que debe ser das poucas que fai en galego todo canto... Hai 2 ou 3 máis, pero é todo canto hai. Para os videoxogos é exactamente igual. Non deixa de ser semellante o acontece co do visual tamén. Do que se trata é de que naquilo onde o Estado intervén ou a comunidade autónoma ou quen teña competencia intervén a nivel legislativo para garantir unha presenza do español, que intervén, sen dúbida, directamente ou indirectamente a través do financiamento. Agora van sair, por exemplo, os bonos estes culturais que anunciou o goberno. Habría que ver, se hai un pouco medio de coña, o PP, que si xora para os videoxogos. Habría que verlo, eu non teño... Habría que verlo no caso de que se financien videoxogos indirectamente, se contempla a cuestión lingüística. Que en todo caso, en todo canto o Estado interveña directo ou indirectamente, ten que garantir unha igualdade para o resto de linguas cooficiais no Estado. Isto é algo que parece moi obvio, pero que se comeza a discutir agora, a discutir realmente en sede parlamentaria con emendas ou con posibilidades de que isto vai adiante 40 anos despois de que, por exemplo, o galego sexa oficial. E en relación a outra cuestión, o do visual, nós aquí levamos traballando, penso, levamos moita antelación con respecto aos cataláns, polo menos a nivel político. Aquí, en maio, debateuse no Parlamento Galego, discutiuse, ademais, previamente, antes da propia votación, en que termos o Parlamento votaba a favor da iniciativa Xabarín, discutiuse con todos os grupos parlamentares, entrou en discusión mesmo se era unha canle en TDT ou se era unha canle a través dunha plataforma OTT, que como que ten televisión española. Iso, en teoría, vai notar a televisión galega en breve, ou ese compromiso que ten connosco non é a televisión galega, o goberno, pero en todo caso o goberno que manda, ou debería mandar a televisión galega. Esa parte estaba, parece que quedaba clara. E no outro, houve unanimidade tamén. En relación ás cotas, que sexan as mesmas que establecen por castelán, seguramente no financiamento sexa difícil porque o diñeiro hai que repartilo, a cantidade hai que repartila. Non é tan difícil na lexendaxe, nin nas audioscripcións, nin na dobraxe se establece unha cota de dobraxe. Un filme que vai lexendado a español pode ir perfectamente ao mesmo tempo, porque xa o vemos, podemos ver en finés, en sueco, iso ao mesmo tempo. Que vai pasar agora? Pois parece que Esquerra Republicana e o goberno chegaron a un acordo, hai un perigo e que se establece algún tipo de cotas en función de poboación ou de algún criterio que non sexa estritamente lingüístico. Ese perigo
En todo caso, o galego parece que vai estar contemplado, porque tamén a Esquerra, porque tamén o dixo, non? Nos, en todo caso, temos compromiso as forzas políticas galegas de que van a actuar todas en Madrid para que o galego teña as mesmas... Agora, nós non podemos ir detrás deles, é dicir, imos ir detrás deles todo o canto poidamos, pero no momento clave da votación non podemos estar ali, xa non digo unha pistola porque pode quedar mal, pero bueno, non podemos estar ali directamente votando por eles, non? Podemos chegar a onde podemos chegar. É o que estamos intentando. En todo caso, se establece unha cota, debería ser idéntica para o galego, para o euskera, para o catalán e para o español, e pois niso estamos. O Consello do Audiovisual de Cataluña, cando presentou alegacións a esta lei, indicaba que, como mínimo, se debería ter en conta o criterio de poboación, cousa que para nós pois sería, primeiro, non atendería a unha débida histórica, un atraso histórico que hai en relación a isto, porque o galego non contou con financiación, o audiovisual en galego non contou con toda a financiación que tivo, e o audiovisual en español. Hai audiovisual galego bo, de calidade, con proxección internacional, pero que existe porque hai profesionais detrás, comprometidos, porque hai un esforzo social, non estritamente institucional. O español, que non digo que non teña todo isto, ademais tivo moito apoio do propio Estado, que non tiveron o resto de linguas. En relación ao histórico e outro tipo de criterios, nos pensamos que debe primar o criterio lingüístico, a propia existencia das linguas, non outros criterios que, lóxicamente, os cataláns defenderán iso porque eles son 12 millóns de falantes e non somos 3, pero, bueno, iso verase nos próximos días, e toca así por que todo mundo este atento que aconteza, e tamén seguir movilizándose e actuando, porque ata agora foi dando froitos, pero hai que chegar ao final, non podemos ficar na metade do camiño. Agardemos e vexamos que sexa realidade, non promesa que pode levar o vento. Estivestes antes nas vosas intervencións, e volvo outra vez Migalla, Xandovela e Marcelo, pois dándonos un poquinho as pinceladas das vosas estrategias para chegar a esta xente que non é galego falante para o galego, non? Esa idea de facer unha representación, de idear unha representación e levála a cabo posteriormente, o xogo como ferramenta, a chegarlle os nomes deses anfibios, deses cogumelos, ese caderno en galego. Ben, esas son as estrategias para chegar, pero a pregunta que tamén temos é se eses rapaces, eses cativos e cativas galegofalantes, se lles achegades tamén estrategias para non cambiar a lingua, é dicir, se de algún xeito tamén tendes algunha ou procurades esa ferramenta para que tamén se asenten e non muden ao seren eles prácticamente, bueno, pois 3, 4 en un conxunto de iguais, pero que maioritariamente son castelán falantes. Se reforzades a súa presenza, se tendes algún xeito de poñelos en valor, de formalizalos para que non varíen, para que non cambien, para que non se deixen arrastrar, para que ese cumio, ese pecarrechiño non sexa absorbido por esa masa castelán falante. Empezamos, non? Sí, eu sempre, segura, sí, adiante. E tamén teño plena confianza en ti. Non, era que relacionado con isto, faltounos por contar algo máis sobre as representacións de teatro que se fan. Eu refírome ao caso daquela nena que tiña que facer de doña Eulaudina, e que lle pasaba? Pois nada, que pasa? Que, bueno, a empezar, como se afán a xogar en galego, as improvisacións son en galego, ainda que entre elas e eles falen en castelán, pois chega un momento que é algo tan natural que fan sin problema ningún. Entón, eu digo, bueno, ahora vamos a representar unha escena de escola na época de Franco, entón a profesora, a maestra, fala en castelán. Na época de Franco, Na época de Franco. Ahora, estas cousas, Dios mío, querido, por favor, isto non pasa. Jesús, isto xa é moito imaginar, agora é imposible, isto non pasa. Entón, daquela, a mestra falaba en castelán, o mestre tamén, e as alumnas e os alumnos tamén teñen que falar en castelán. Vamos meter algunha palabra e tal, pero se non tense que enfadar e desfacer así unha improvisación. Ai, en castellano, a mí non me sale. Pero por que lo tenemos que hacer en castellano? No, nosotros lo hacemos en gallego, se non nos sale. E así, eso xa foi de entrada. Eu alucinei, porque ademais, como contaba, en castelán, claro está.
Entón, isto é algo como se afán a xogar sin ningún problema, é algo lúdico, divertido. Entón, xa o asocian. Entón, recollendo a túa pregunta, pois, é dicir, como xa o ven como algo tan natural, eu creo que nin sequera os rapaces e rapaces que son galegofalantes, que nin se senten fora de lugar en ningún momento, e os outros menos, non? É dicir, que é algo espontáneo, natural, é dicir, non teñen problemas, os problemas xa sabemos que os temos maiores. Temos algún éxito, incluso, algún éxito, non só de que haxa algunha nena ou algún neno que falaba en galego e que conseguiu seguir falando en galego, que iso é moi difícil, porque, claro, hai unha parte moi importante da sesión, que é hora e media, na que o galego está aí, e que elas e eles están falando, con o cual, se hai un rapaz que fala, tamén se fala alemán ou chinés, llevamos a reforzar esa parte, o sea, temos tido pois a nena que fala en alemán e, bueno, entra a profesora de alemán. Sí, vamos a meter unha profesora de alemán no colexio, veña, va. Entón, reforzas esa parte positiva que elas eles teñen, da igual, e se é o galego, pois é o galego, e vais a sentir ben. Se me permites un detalle, porque antes como foi ao revés, que procuramos tamén, lóxicamente, que non identifiquen o galego pois cos personaxes do rural, os personaxes, as persoas maiores, senón que hai todo tipo de personaxes que falan en galego, é lógico, para que non romper eses... E a verdade é que con esta maneira de xogo hai que dicir que non son moitos os casos, non son moitos, chegame esta man de sobra, pero algunha rapaza e algún rapaz que non falaban en galego chegaron o día de hoxe, sendo xa universitarias e universitarios ou traballadores e traballadoras do mundo, a falar en galego. E falan en galego porque sentiron que o galego era algo fermoso e que o pasaban ben e que, home, de alguna maneira tamén lle transmite esa importancia de falar en galego, a importancia das raíces, a importancia de todo o noso, de sentirnos orgullosas e orgullosos do que temos, de alguna maneira eso vaise filtrando. Entón, elas e eles tamén o van recibindo. E algún deles tamén queda con esa idea, dá gusto que alguén veña e que che diga iso. Son os menos dos casos, tampouco... Continuará. Bueno, vexo que compartimos bastante da liña metodolóxica e de empregar tamén o xogo. Para nós, por exemplo, o xogo non é o xogo en sí únicamente entendido como xogo cando o momento no que se xoga, non, sino tamén e principalmente unha actitude cara á vida e participar tamén do pensamento infantil, por chamarse de alguna maneira, non? Entón, claro, para os nenos e as nenas o xogo é algo serio, moi serio, e para nada banal, non? Entón, nós sí que participamos un pouco de todo isto. Entón, a primeira estrategia é esa, ainda que pareza así un pouco abstracta, é concebir o xogo como unha metodoloxía seria, para transmitir tamén outro tipo de conceptos ou de aprendizaxe, de incrustar outras aprendizaxes como é a lingua, non? Cando veñen crianzas galegofalantes, o que facemos é reforzo positivo é o principal. A través da oralidade, sobre todo, sí que fomentamos momentos, que iso é importantísimo, e tamén o comentabades vos, momentos para falar e para escoitar, para que eles expresen, pero que tamén para que nos escoiten. E unha das ferramentas que a nos funciona moi ben, por exemplo, que o falábamos tamén no relatorio, co nome de diálogo interxeracional, pero en realidade o que queríamos decir con iso é a interpelación co mundo que lle rodea, non? Nestas idades de 3 a 6 anos, o ámbito principal aínda non son os seus pares, non? Son a familia, e entón, sí que moitas veces, cando lles presentamos un xogo de maneira moi narrada e casi como un desafío que lle propoñemos para descubrir calquera cousa ou para xogar, ao fin e ao cabo, e despois interpelar, que pregunten na casa, non? Porque entendemos que na casa, sobre todo dentro das tardes xogantinas que falábamos antes ou dos proxectos que presentamos no relatorio, sí que temos un contexto, a verdad, que nos facilita moito iso, porque entendemos que o ámbito familiar tamén é amigo e entón que seguramente sí que lle proporcionen recursos de literatura oral, sobre todo, non? Pois si lle planteamos unha determinada adiviña, pois que pregunten na casa por máis e que o día siguiente nos veñan e que nos presenten adiviñas e reforzamos positivamente iso, non? Entón, cando nos atopamos cun neno que non é galego falante,
pero ve cal é a dinámica e ve que se xera unha dinámica moi positiva, divertida, integradora, motivadora, pois enseguida entran. Entón, eso, por exemplo, para nós é unha ferramenta fundamental. Fomentar a interpelación o que lle rodea, que é o ámbito familiar máis en concreto, tirar moito da oralidade, da literatura oral e logo sí que temos como estrategias ou máis ben truquiños, pero que xa dá moita bagaxe ante preguntas moi recurrentes que teñen ou ante, non sei, circunstancias que se dan habitualmente, de ter xa unha resposta contundente e que lle sirva, non? Pero, bueno, esos son detalliños que se cadra agora non veñen ao caso e que dá rodaxe o traballar coa rapazada. Así moi por riba, porque poderíamos esprallar moito. Nos paseíños, ou se cadra mellor, antes falabas de que os paseíños eran familias maioritariamente xa galegofalantes, pero tes outro tipo de actividades, obradoiros e demais. Aí, ese reforzamento para a rapazada galegofalante, tes topado momentos nos que si sacaras esas estrategias, o teu é xa máis perfilado en canto xente que é galegofalante case que toda ela? Claro, nós non nos fixamos tanto en estrategias de mantemento, sobre todo, si me centro nos paseños, porque o interese polo medio natural é tan grande nas persoiñas, non somente nas persoiñas, sino tamén nas nais e nos pais, porque tamén nais e pais son descoñecedoras do que teñen diante, que realmente, aínda que este programa dos paseños naceu hai 5 anos, e se repiten ao longo das estacións do ano con diversos eixos temáticos dos que falábamos, os rapaces e rapazas non repiten, evidentemente, vas publicitando as actividades, un día aparecen as unidades de convivencia e esa mesma unidade de convivencia repite dentro de 2 meses. A actitude sempre é a mesma, pero é por iso, porque o interese polo medio natural é grandísimo, a descoberta de seres é enorme en todas as persoiñas. Entre elas mesmo socializan. As persoiñas non teñen prexuizos, ou polo menos os prexuizos temos nós, as persoas adultas, que son as que lles trasladamos todo. E iso sí que o noto nas saídas. Entón, as unidades que nos chegan desde hai 5 anos teñen sempre o mesmo perfil e as que non teñen ese perfil galegofalante sí que se adscriben, acaban contentas, as persoiñas que falan castelán acaban nomeando que o que quero, desde logo, a todas as especies en lingua galega, acaban descubrindo palabras que, aparte, se lles dá importancia a este feito da descoberta de palabras que moi poucas persoas coñecen, sempre lles digo, entón, queda claro, quedan encantados e dicir, que están orgullosísimos, e realmente a mí dicía antes o da empatía, porque eu e as persoas que estamos, cando traballamos con eles, rebaixámonos moito ao seu nivel. O seu nivel non quere dicir que sexa un nivel para que haxa que falar con unha linguaxe moi sinxela, non. As persoas pequeniñas son esponxas e saben perfectamente como lles falas, cando lles falas o que lles queres, é dicir, pero sí que te intentas intimar, entre aspas, empatar moito con eles para poder seducilas, non? Entón, non sei, eu estou encantado desde hai 5 anos e máis ou menos a cousa se vai mantendo. Ben, comentaba que había posibilidades, lóxicamente, de realizar desvós dende aí, dende o público ou a xente, dende a súa casa. Temos aí anxos, pois un pouco de ponte entre que nos está vendo e esta mesa de debate. Entón, se queredes formular algunha pregunta. Anxos, por aí. Ola, ben, mentras non chegan máis preguntas, aproveito eu tamén para, en primeiro lugar, felicitar as 4 iniciativas por as vosas presentacións, que foron moi interesantes, e tamén lanzar algunha pregunta. A primeira vai para Marcos Maceira en relación coa iniciativa de Xabarín, é un pouco así, quizáis o mellor un pouco utópica, se podremos
esperar, a partir desta iniciativa, chegar a unha nova xeración xabarín, de fillos da xeración inicial xabarín que poidan vivir a través das pantallas en galego. E a segunda pregunta é un pouco tamén para as outras tres iniciativas. Se credes que o feito de asociar a nosa lingua a actividades moi divertidas, o xogo, o teatro, a natureza, axuda a reforzar a autoestima tamén das persoas, e en concreto para Migallas Teatro tamén a expresión dramática consideramos que parecenos unha ferramenta moi potente para reafirmar estrategias lingüísticas diferentes, sobre todo entre, bueno, xa estades contando, entre os nenos e nenas que non son galegofalantes, pero que a través do teatro poden ser o que queiran. Entón, poden converterse en outras persoas e darse conta de que son galegofalantes ao final tamén. Nada máis. A ver, non teño capacidade de ler o futuro ni nada disto. Eu o que penso é que o que está desaparecendo é calquer resto das xeracións xabaríns ou das xeracións xabarín anteriores, non? No confinamento, e dai saiu parte da iniciativa tamén, no confinamento moitas familias, polos motivos que sexan, non imos entrar neles, pois, os nenos e nenas tiveron que estar máis tempo diante da televisión. E moitas familias quixáronsenos de que non tiñan posibilidade de ver contidos infantis e xuvenis en galego. Non é que non tivesen un pouco de posibilidade, que non tiñan ninguna posibilidade. Isto era algo que xa viña de antes, que se notou máis no confinamento. Claro, non só depende da TVG, porque a TVG é unha mínima parte de todos os contidos e de todas as plataformas audiovisuais que existen. A TVG debe ter a súa propia plataforma, a súa propia OTT, non? Debería tela, en teoría vai na ter, pero non a ten, e ademais está Netflix, HBO, bueno, hai casi centos e cada día máis plataformas audiovisuais. Se se garante a presenza do galego aí, pois o lóxico, e concretamente nos contidos infantis e xuvenis, o lóxico é que poida sair ou renacer, ou cando menos que haxa unha xeración nova, será diferente, será outra cousa, que poida haber contidos en galego e que iso axude a suplir incluso carencias que existen no sistema educativo, e non a suplir, sino en todo caso complementar cousas que é pro que valorecer tamén, e concretamente o audiovisual. Entón, iso é posible, pero é posible se realmente hai disposición de galego, porque hoxe, non sei se comentaba no vídeo, imagino que sí, non me lembro exactamente o que comentaba, pero é unha milésima parte dos contidos totais os que hai en galego, e é porque son producións propias galegas. Hoxe mesmo, esta semana, ou estes días, Televisión Española, na súa OTT, en RTV Play, comezaba a pôr a disposición o que arde. Iso se pode ver en versión dobrada ao español. Non hai posibilidade de verla en versión original galega. Isto é incrível para calquer outro filme dos que emite Televisión Española na súa plataforma. E Televisión Española, ata onde sabemos, é unha canle pública que incluso no seu mandato marco ten obrigas con respecto ao galego, que non cumpre 39 minutos de 120 horas. Bueno, entón, o problema é que se matou a xeración xabarín, pois, bueno, nós temos aquí uns datos, no ano 2009 naceu a canle Super 3 na televisión catalá, e inspirouse no Clube Super 3, que é moi semellante, ao xabarín. Mentras outros estiveron tentando que os contidos infantis e xuvenis existisen e darlle certa redimensión, incluso en novos escenarios que hai de comunicación, aquí iso abandonouse completamente, deixou de existir. Entón, non hai... O que ten que haber é un mínimo interese por telo, e que o galego teña unha mínima presenza. E se a legislación, isto xa o dixen antes, pero se a legislación garante uns mínimos para o español,
a legislación ten que garantir tamén os mínimos para o galego, non? É dicir, aquí non se trata, a cuestión que non se nos permite usar o galego no noso propio domicilio, pois non sei, cando editamos aos nenos, ni sequera aos nenos, pero tampouco especialitarlos cando queremos ver algún filme ou unha serie, non podemos usar o galego, porque non hai de ninguna das maneiras, non? É obrigatorio ou facelo na lingua original ou, no mellor dos casos, dobrado español, non? O galego está prohibido, está excluído. Bueno, pois iso é o que hai que corregir se queremos que naza, non será unha xeración xabarín a que veña, porque iso o tempo xa pasou, non? Pero virá outra e eu penso que sí que é posible. Pero fai falta un mínimo de vontade política tamén. Social hai, porque isto, a verdade é que toda a campaña nos sobrepasou moitísimo. Nos comezamos recollendo asignaturas a través da página web e pasamos a ILP, non a ILP, a Iniciativa Popular, porque xa estaba pasando tanto que xa daban as cifras que podía perfectamente pasar o mínimo requerido pola lei, non? E seguiron chegando asignaturas, bueno, ainda non chegan hoxe porque xa pasou tal, pero despois de entregalas, de registralas, de pasar por a xunta electoral, de contabilizalas todas, ainda seguiron chegando, é dicir, que se nós podemos dicir que se recolleron pois alrededor de 50.000 probablemente, ou pas que chegaron fora de prazo, pero iso é moi galego tamén, chegamos tarde, pero non é a cantidade de asignaturas importante, non? É que houve un movimento social que nos sobrepasou moito e iso que nos dá esperanza para que unha nova xeración, que non sei se era xabarín ou calquer outro animal, poida existir, non? Ou poida chegar a existir dentro de pouco. Ben, e xa pasamos entón á segunda pregunta que lle facías a todos eles. Migallas de novo. Empezamos. Sí. Non, só quería dicir que as persoas que vistes o relatorio grabado e tal, pois veríades que, sobre todo cara ao final, que incluímos bastantes imaxes das actividades que se fan. Entón, a parte da expresión dramática, hai unha parte fundamental que se traballa sobre todo cos máis pequenos e pequenas, que é a expresión plástica. Entón, aí é onde esas actividades que son desenvolver a imaginación, os recursos creativos, todo isto que sería normalmente, sí que son actividades onde van xogar, van crear e, sen darse conta, van facer en galego, non? Porque se utilizan... Sí, porque se tes que utilizar un conto, unha retaíla, un xogo, sempre vas a recurrir aos nosos xogos e entón van a medrar xogando desa maneira. Unha hora e media dun taller dos rapaces de 4 a 7 anos son talleres nos que en todos eles hai expresión dramática, plástica e musical, é dicir, hai un momento de chegada, de recepción, de falar, sempre de falar, hai os ditos, cada día hai un dito, hai xogos, hai os nosos xogos e xogos de calquera sitio, pero tamén hai pintores, hai temas en torno aos que se xogan, todo eso faise en galego, e entonces un rapaz que medra desa maneira, pois, lóxicamente, vai a dar un froito que non, un rapaz que non vai a esa actividade, porque, de feito, agora mesmo sí, hai rapaces grandes que xa son maiores e que empezaron con 4 anos. Unha rapaza que che entra con 4 anos e que continúa na universidade en 18 e ven a xogar con nós cando ten un día libre, eso é importante. A facer de extra nas obras de teatro tamén. Efectivamente. Por que? Pois porque como non se memoriza, pois tamén pode entrar ali un momento e decimos, sigue xogando, xoga encima do escenario. O xogo é importante e poder expresarse. Aínda que esteas pintando, tú podes estar pintando, podes estar escoitando unha música clásica, pero podes escoitar unha gaita, e te podes escoitar o que... É dicir, estás pintando, pero é como que pintas en galego, non sei, é algo que che sae de dentro, é algo que lle queres transmitir. Entonces, pois, esas son as maneiras, non? A parte, perdón, dentro dos artistas, as artistas que traballan, boa parte deles son galegas, non? Sei Laseiro, Marusa Maio, Menchu Lamas... Claro, tamén vas evolucionando, non? Vas dicindo, bueno, vale, vou meter, eu que sei, a Miguel Anxo vou na Roti, pero vou meter a Menchu Lamas, ou vou meter a Alex Iglesias, e vou meter a Dalí, e vou meter a... É dicir, vas, pero vamos a arrancar, sempre ao principio de todo, nos arrancamos cun pintor ou cunha pintora, porque na parte de máis pequenos sempre tratamos moito o tema da plástica, en torno a un pintor, unha pintora de aquí.
Entón, claro, se temos unha exposición no Pazo da Cultura de Alex Vázquez e Amelia Palacios, que, Dios mío, xa tes o detonante. Xa vas aí, xa ves a exposición, os rapaces e rapazas chegan a sala de obradoiros, e faz ali unha recreación, venche o pintor e fala a casualidade que están ali, Alex Vázquez e Amelia Palacios. Xa aproveitas, oye, Alex, mira, non nos coñecíamos, pero non te importa aquí na sala do lado, nos encantado da vida, xa nos dá o taller, xa aproveitas os recursos que vas atopando polo camiño, e que son recursos moi importantes. Pasa que nós temos moito donde agarrarnos. A verdade é que, eu que sei, autores, escritores, pintores, pintoras, saenos de todo, así, a borbotón, non podemos utilizar todo o que queremos porque non nos chegan as sesións. Está contestada a pregunta ou seguimos? Bueno, máis ou menos, non? Que nos enrollamos moito. Non me lembro da pregunta. Sí, a reforzar outra, sí. A autoestima dos galegofalantes, a autoestima, a estima pola lingua. Sí, vale, entón sí que me lembraba. Pois é que vai un pouco colación, eu que fago sempre é continuar un pouco o relato de migallas, non? Para nós os xogos e a actitude lúdica máis ben, non o xogo en sí, que tamén é importante, non? E, como dicía antes, algo moi serio, para a rapazada e para nós tamén, o que fai é permitir vehiculizar outro tipo de contidos culturais, non? O sea, tanto traballar a expresión teatral, a expresión plástica, achegarlles contidos, sobre todo a cultura popular. Nós nesas idades traballamos máis con contidos da cultura popular que con outro tipo, non? Eu que sei, darlles a coñecer o patrimonio lúdico, que tamén propio, a literatura oral, por suposto. Entón, todo iso que crea unha engranaxe, bueno, pois que vehiculiza un pouco a acrecentar a esta autoestima e vai todo un pouco remexido, non? Entón, o xogo funciona e todo isto que estou contando, mas sí que se necesita unha continuidade, é dicir, non por chegar un día puntual a unha actividade de hora e media de lecer a través do xogo xa está o objetivo cumplido, se necesita evidentemente unha continuidade e isto é unha demanda que facemos. E logo, sobre todo, tamén necesitamos recursos. Nos tiramos moito, como vos decía, da cultura popular e do patrimonio material, sobre todo, pero, bueno, isto é o que decía o comezo de todo, porque é a nosa liña metodolóxica, non? Pero sí que botamos en falta, a hora de falar cas familias e tal, son recursos da educación informal. Vense xa a través do audiovisual, a través dos videoxogos, por exemplo, non, que falouse moito hoxe do tema das pantallas e demais, nos abojamos por un uso responsable, o que pasa que tamén falta mediación a ese respecto, non? Hai un descoñecemento absoluto sobre a oferta que hai neste tipo de xogos, que son, para nós, polo menos, sí que se podería incorporar tamén dunha maneira razoada e razoable no lecer infantil, non? Pero falta moita formación, falta moita cultura de coñecer realmente que propostas hai nos medios digitais, que hai auténticas maravillas, xogos a un grau de estética, de poética e de todo que tamén podería un pouco axudar. Que pasa? Que non nos hai convertente gallega, non? E con perspectiva gallega. Entón, nada, sí que entendemos que o xogo vehiculiza, para concluir, sí que vehiculiza outro tipo de contidos, sí que acrecenta esa imaxe, ese reforzo da identidade lingüística tamén, pero como un todo, non como algo global, pero, claro, ten que ser dun xeito continuo, non polo feito de que vayan a unha actividade, van, xa está, non, maxia. Marcelo, para rematar. Bueno, nos baseámonos un pouco máis no coñecemento. A ver, explícovos. Non por as persoiñas ser pequenas non quere dicir que non podan comprender moitos procesos, non? Entón, imaginadevos que estamos no medio e que nos apetece que aprendan un poquinho un proceso metabólico, explico isto. Un proceso metabólico, por exemplo, dunha árbore, por exemplo, a nutrición ou a respiración. E falamos de persoiñas de 5 anos, 6 anos, 7 anos. Claro, facémolo a través do galego. Se eu me achego un bidueiro e lle digo, mira por onde respira esta árbore, vedes isto daqui, isto chaman lenticelas, e toman nota. Claro, iso hai que facelo, non? Tomamos nota, lenticelas. Pero estamos repetindo constantemente a palabra bidueiro.
Entón xa ven como un ser diferente, porque aparte explicamos o proceso de respiración, tamén para que pais e nais tomen nota, porque do que se trata é de que son unidades de convivencia, van a aprender tanto as persoiñas como as persoas maiores. Ou, por exemplo, falarlles da sexualidade das árbores, estos son salgueiros machos ou estos son salgueiros femia. Aquí hai pés diferentes, non? E estas son as flores masculinas e estas son as flores femeninas, estas son amarelas e verdes, xogamos coas cores, co aspecto visual. Entón empezamos a falar xa cando teñen recollido iso e despois de andar, porque respirar, andar, socializar, observar, coñecer, e logo diso empezamos a definir como son as flores masculinas e como son as flores femininas, sempre con un límite, evidentemente, porque non son, como dixemos, clases magistrais. Ou, se un día tratamos un eixo temático como das flores, a través das cores dos pétalos ou tépalos, sí que podemos ver outra vez as cores dos estames, e xa nos metemos ás veces en profundidades, parece unha broma, pero os rapaces e as rapazas moitas veces nos demandan, son moi curiosos e curiosas, e das veces se fixan en cousas que nos pasan desapercibidas ao resto das persoas. E a min eso alegrame muitísimo, porque eso quere decir que a actividade está sendo eficaz e estamos cumprindo obxectivos. Entón, pois... Algunha, e creo que a derradeira pregunta se hai, porque, bueno, xa... Ben, pois daquela agradecéndolle a María e a Carlos, a Nerea, a Chus tamén, da que non pode estar, pero que estivo presente no relatorio, a Marcos e a Mateo e a Marcelo, pois damos por rematada esta mesa e agora seguimos ás 7 da tarde coa actuación de peche con Falla Díaz, Cebero Rino, a Patacón por unha peseta. Entón, agardamos. Non foi así duro. É duro, porque de pesado, despois de toda a xornada, estou casa eu a sentar a escoitar igual. Pero eso, non vos levantedes xa, que imos proceder a un saúdo de despedida xa da presidenta do Consello e a continuación a actuación que vos dicía Marta. Sí, eu creo que ben, non? Queres que me achegue máis alá para ver? Mais? Aí? Aí velo ben? Sí? Aí. O golpe, o pum, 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 pum. Aí. Igual se cadra apartalo un pouquiño máis. Sí? Aí. Vale. A ver aí. Terei cuidado cos explosivas. Aí, alonxalo un pouquiño e baixalo, creo que aí. Sí, perfecto. Sí, sí.
Como estamos uns minutos aínda de tempo para a hora en que está prevista a actuación de peche, que será que realmente peche a xornada de hoxe, imos aproveitar estes breves minutos previos, mentre as cousas se vai preparando, para despedir realmente a xornada. Digo para despedir a xornada porque realmente non despedimos a actividade, porque, como vou dicir a continuación, nós xa hai un par de anos decidimos que as conclusións eran algo excesivamente importante como para liquidalas nunha preparación de presa e correndo, así entre nós, aproveitando as pausas e demais. De tal maneira que os membros da comisión estiveron recollendo durante o día as conclusións das distintas mesas, temos unha serie de liñas conclusivas que queremos explotar, que as que daremos forma nos días seguintes, que serán consultadas tamén con algúns dos relatores e relatoras, etc., para realmente presentar un documento conclusivo e a poder ser propositivo, porque a xornada ten o seu interese, naturalmente, simplemente o feito de atoparnos e de falar destes asuntos xa cumpre unha función, pero realmente o noso obxectivo non está coberto se, ademais, non intentamos que alguén dea un paso adiante na dirección adecuada. Por tanto, prepararemos esas conclusións que faremos públicas nas próximas semanas, 15 días máximo, o que nos ven levando outras veces, e que vos faremos chegar. Realmente as conclusións son fáciles de establecer. Cando esta mañá estaba Paula Casares falando, e dicía, estas son as nosas conclusións, é que xa non había que facer nada máis. Por que? Sin esperar a saber que o que iades decir todos durante a xornada, que sempre, insisto, é un paso adiante, non? É que en distintos encontros nós fomos chegando sempre á mesma conclusión, non? Daba igual que estiveramos falando do galego no deporte, que estiveramos falando da mocidade, que estiveramos falando do ensino a adultos, un ensino inclusivo dentro da lingua para que os adultos chegados de fora ou os adultos castelán falantes se integrasen na comunidade lingüística do país. Calquera encontro que fagamos, chegamos á mesma conclusión. E é que non se poden poñer, como se pretendeu en algún momento, e levámoslo dicindo moitos anos, todos os ovos na cesta do ensino. O ensino terma do seu pau, pero non pode termar de todos os paus. Da mesma maneira que nós xa percibíamos que non se poden poñer todos os ovos na cesta da familia, porque a familia terma tamén do seu pai. Claro que o ensino é fundamental, a familia é fundamental, pero tamén está a sociedade. Levamos reclamando espazo de socialización dos nosos fillos e netos en galego. E é a hora de volveros a reclamar outra vez. Por tanto, eses tres eixos do que ti falabas son tres eixos que se nos aparecen como unha realidade palmaria continuamente. Por tanto, por aí trataremos de avanzar. E eu sigo reivindicando o título da xornada que eu non puxen, porque a transmisión xeracional da lingua non é só cousa de avós, pais e fillos, é a sociedade a que ten que transmitir xeracionalmente a lingua. É toda a sociedade implicada. Todos con responsabilidades, ninguén está exento de responsabilidades, pero non é unha tarefa por línea matrilineal ou patrilineal, é a sociedade completa a que ten a obriga de garantir esa transmisión xeracional. Como digo, a xornada non acaba aquí, serán as conclusións, pero nós aínda temos un complemento máis desta liña dentro do ano 2021 na nosa programación, e que no mes de decembro está previsto dúas actividades que creo que son importantes e complementarias. Unha delas é que levamos facendo desde algún tempo, xa eran para o ano 20, pero non puido ser por razóns que todos coñecedes, unha serie de mostras de boas prácticas de inmersión lingüística dentro do ámbito do ensino. Queremos mostrar as boas experiencias. Entón, estánse facendo como pequenos vídeos que logo trataremos de explotar coa vosa axuda para o ano que ven, pero presentaremos en decembro. Pero que, ademais, temos preparado un informe sobre infancia e cultura. Infancia e cultura, porque xa que reclamamos que os nenos teñen que ter cultura en galego,
que cultura lles estamos ofrecendo? Ou, máis ben, ata que punto se están garantindo os dereitos culturais da infancia galega? Que cultura están recibindo, primeiro, e segundo, en que lingua están recibindo esa cultura? Entón, ese informe pechará este ano no mes de decembro. Pero antes, como ven aí o día 11 de novembro, e depois a Martiño trompos o camiño, o día 11 presentaremos unha gran ferramenta sobre xogos tradicionais, en colaboración coa Asociación dos Xogos Tradicionais, e que quere tamén contribuir na liña en que Nerea e outros estaban dicindo aquí agora. Hai que volver a poñer en valor o noso patrimonio lúdico, que é moi grande, moi valioso, e que todos os nenos acaban enganchando nel tamén. Nada máis, moitas grazas a todos pola vosa presenza, e agora creo que xa fixen tempo suficiente de telonera para que veña a actuación de peche. Por unha peseta fecúndase na barra dun bar, con viño, no cabodano do pasamento da señora Manuela. A señora Manuela chegou a vella porque lle tiña medo a morte. Casara de novo por 1000 pesetas para a vida. Deralle estudos a filla por 4000 pesetas o mes e vender a burra despois de 30 anos canda ela por unha peseta. Por non vela morrer na casa. A venda daquela burra fíxonos pensar na vida, na morte. E sabemos que a vida e a morte hai que celebrala. Dalle o viño, Vero. Contaba meu avó sempre antes de beber, que ainda conservaba os brindes na memoria. Dicía sempre iso de viño que naces nas verdes matas. Dis que matas, pero non matas. Fas mandar as 4 patas. Fas de min o que queres, lévasme os quereres. E den pasaporte? Eu penso que non. Pois para o calabozo! Bueno, pero o señor Manuel sí que non chegara vello, porque non lle tiña medo a morte. Casara de novo con Manuela por 1000 pesetas para a vida. Derelle estudos a filla por 4000 pesetas o mes. E vendera a burra, que logo souben que non era unha burra, que era o cuco, un máis da familia. Vendera-o despois de 30 anos canda el por unha peseta, de tanto como quería, porque non quería velo morrer na casa. E tardou unha semana en gastala. Vinde mozas, ai, ai, para acabar pronto a tarea. Que mañan temos ruada, ai, ai, e queremos ir a ela. Ai, a la la la, ai, a la la, ai, a la la la, ai, a la la. E gastara na taberna da Marita. A taberna da Marita quedaba do outro lado da rúa da taberna da Moucheira. Ela gastara o carto, Manuel. E souben eu que Marita e a Moucheira eran as únicas taberneiras, que eu saiba, que eran quen de encher o papo por unha peseta, pero non por calquera peseta, con aquela peseta, porque a Moucheira tiña jardadiña, collía, cruzaba a rúa, e a taberna da compañeira puña sobre a barra, non dicía nada, a outra enchía cun que ela vivía e marchaba. E a segunda esperaba o tempo prudencial, que hai que esperar. E cando tiña un oco libre, cruzaba a rúa coa mesma moeda, puña na barra da outra, a outra enchía, ela bebía e marchaba. E así, coas idas e vidas, enchían o papo e non che gastaban os cartos. Teño gana de beber, ai, ai, Manuel, pásame a cabaza. Pasa, pasa. Sonche desta condición, e ai, ai, bebendo logo me pasa. Ai, a la la la, ai, a la la, ai, a la la la, ai, a la la. Pero calabozo.
Pois esta é a primeira pílula das que vamos a presentar, son 5 en total. Eu son Vero Rilo e hoxe chego ao 50% por motivos de conciliación, porque a miña compañeira Falla, pois pariu fai nada, non pode estar hoxe aquí. Por eso entregamos 5 pílulas, das que hoxe só mostramos a primeira. Que pena de viño. Para celebrar así o final das xornadas. Antes de nada, moitas gracias ao Consello, a Manuel, Susana e a todo o mundo por ternos convidado. Isto era unha mostra do que facemos dende a Patacón. A Patacón son eu, Falla Díaz, contamos e cantamos. E nace precisamente aí onde vedes, unha taberna, bueno, unha taberna, é o Modus, que coñecedes todas seguramente aquí en Santiago de Compostela, e a compañía nace pois tomando un viño ali, por eso é unha recreación case non idéntica daquela noite, que xa eran altas horas da madrugada, pero moi semellante, onde ela contame da súa e hai un momento en que di que a súa avoa vendera a burra por unha peseta por non vela morrer na casa. E a min pareceume poesía pura. Contado eso, estaba contado todo. E eu lembreime tamén da miña bisavoa. Eu son de Mugardos. E alá criei-me nunha casa pequena, pero éramos 10 vivindo alá. Os meus bisavós, meus avós, meus pais, meus tíos, miña curmá, eu, había que levarse ben. E lembreime tamén dunha historia que contaba sempre a miña bisavoa, que morreu neste confinamento con 94 anos. Morreu cando lle dou a gana. Levaba morrendo dende os 35, pero ela morreu cando lle dou a gana. E lembreime de como ela me contara a min que aprendera a tecer. Resulta que cando era nova mandaron a Vilalba, porque a súa familia tiña uns escapados, pois bueno, que lles daban de cando en vez fonda e ajocho, e entón mandaron a ela para que fora coa burra, cando había que traer comida e mercar cousas a distintos lugares. Ela de nena, pois ela marchou e ia a distintos lugares mercar para que non pensaran canto se mercaban nesa casa, cantas bocas estaban comendo alá. Ela sempre contaba que de cando en vez a levaban o ajocho que tiñan. Dicía que era un prado verde e que levantabas así como unha tapa lá e que abaixo tiñan a casiña moi ben feita e moi limpa. Sempre lembraba eso, gustaba a limpeza. E que tiñan alá un chinero e que alá tecían. E foran eles que lles aprendera a calcetar a ela. Tiven a sorte de criarme con as súas historias e aproveitalas ata que morreu. Contaba moitas e sempre as contaba na hamaca de praia que lle tiñamos ali na bodeja, unha hamaca colchada porque doíanlle os osos sempre, e alá estaba ben, estaba tapadiña sempre. Hoxe podo traela porque é a herencia que me quedou. Coa mantiña descombinada, cousa fea que lle fixo miña nai, pero ela brigáballe ben. Ela aprenderalle pois a calcetar a miña avoa e supoño que entre as dúas a miña mai. Aquí perdeu a transmisión, que eu xa non sei, terei que aprender. Aquí a transmisión morreu. Estaba tapadiña sempre, era con esta manta, foi a única herencia que me quedou, porque somos de casa humilde, de casa onde non hai moito. E cando morreu dixeme miña mai, mira, non vas contando sempre por aí a manta descombinada, cousa fea que lle fixen a abuela, porque chamábamos a abuela ali. E xe, eu sei, sí, e me dixo, pois teño algo para ti. E douma. Entón estaba a miña curmá ali, que criámonos xuntas, e dixenlle ao Raquel, importache que herde? Ela levantou así o pantalón, enseñoume uns calcetís da miña bisavoa e díxome, e a ti? O reparto estaba feito. E contaba historias moi boas e dela aprendín. E daí sai un pouco este proxecto do que vades poder ver máis pílulas se tedes interese, se non e tedes outra cousa que facer, pois aí cada quen. Dai sale do que lle aprendeu a avoa de Falla a ela, Manuela da Carrioza, que vendera a burra por unha peseta por non vela morrer na casa, e do que me aprendeu miña bisavoa a min ata o último día, ata case cando morreu. Eu sempre lle preguntaba, porque son así moi de querer saber. E sempre lle preguntaba e contoume de cando iban a desfollar o millo, que ian todos os mozos e todas as mozas. E dicíame ela, Veroniquiña, ti sabes a marca que tiña José aquí? José era o meu bisavó. E eu, sí, sei. Pois non foi picando na leña como dicía.
E logo, como foi? E so estábamos alá desfollando o millo, e non lle toca a espiga reina, e non sei na vosa zona, pero na miña tiñas direito a bicar a quen elexías. E alá vai dereito para mí, José quieto. El dereitillo para mí, José quieto. El dereitillo para mí, José quieto. Tirei unha zoca, espeteilla na cabeza. Esa é a marca que ten, que non foi picando na leña. E mirade eu como son. A veces como levamos aí arraigado todo o patriarcado, que dixen, pero logo, non eredes mozo xa daquelas. Dixome ela, sí, pero lle dixen que non quería bico e non quería. Dixen, o carallo a vella. Aprendín dela ata o último día. E tamén da señora Elvira, que era a muller que vivía do lado da casa. Unha muller que eu acordo vella, destas que xa deberon de nacer vellas, sabedes? Que non acorda xa de outra maneira aquela muller, con peliño así sempre despeiteado, branco, dous dentes, pero ben colocados, un derriba do outro, e dicía ela que era tan pobre, que só lle quedaban 3 pelos e unha almorrana. Que era o único que tiña. Unha muller referente para min, que sempre andaba sin brajas, non sei se pola pobreza ou almorrana, pero así, era unha muller puntual. Unha muller que sempre dicía, nesta casa de pobres, cando hai de comer, hai para todo o mundo. Cando non hai para ninguén. E así era a señora Elvira. É unha muller puntual, que ás 5 da tarde saía todos os días ao banco do lado da porta da casa, ve a vida pasar, que é onde se sentan moitas veces os vellos e as vellas. E alá, ou coller unha cadeira, que isto me vai ben sentarme. Alá, ás 5 da tarde, saía ao banco do lado da porta da casa, e puntual, chegaba el, e puntual, ela agardaba. Non sei se me vedes ao fondo, pero teño as pernas abertas. Ela agardaba. E chegaba el puntual, uns ollos verdes, un pelo negro, e viña direitiño para ela. E cando chegaba ao cabo dela, restregábaselle así polas pernas como facendo o símbolo do infinito. Era un gato, facendo o símbolo do infinito, levando aquela muller, eu que sei, a ver as estrelas, o firmamento todo. E cando pasaba o gato por esa parte onde se une o infinito, que cadra xusto no medio das pernas, de cando en vez puña o rabo en alto, e cos peliños da punta do rabo, rodaballe os 3 peliños a Elvira. E ás 5 da tarde, religiosamente, escoitábase a Elvira suspirar. Ai, pois algo é algo. Estas son as historias con as que nos criamos, ou seja, non esperedes moito máis, porque isto é para todo o que dou e o que damos. Isto é un pouco do que facemos nesta proposta que vades poder ver. A boa de Fai a vender a Manuela da Carrioza, a burra, por 1 peseta, por non vela morrer na casa, por tanto, como lle quería. Porque aquela burra, que ao final, logo, cando rasquei un pouco, souben que non era unha burra, era o Cuco, que era un máis da familia. Era, como dicía ela, era a mau dereita, a mau esquerda, era todo. Porque sei que a Manuel de vez en cando pasaba bastante tempo na taberna. E ás veces collía o Cuco, ele era capador. E ia por aí. E cando tiña carto no peto, gastaba. A cousa que ás veces non regresaba. E nesas noites, nas que non volvía a casa, era cando Manuela salía por el, e collía unha moeda, agardaba, e collía o candil, e camiñaba, e sempre daba con el. El acusou-na toda a vida de bruxa, de menja. Por que, vos preguntaredes? Porque o Cuco, cando sabía que el ia co papo ben cheo, e notáballo, así polo falar un pouco arrastrado, ou polo cantar algo desafinado, e sobre todo sabía cando el caía a rebolos, derriba del para calquera cuneta, o Cuco parábase e non se movía. E xa podías bater nel, xa podías berrar, xa podías facer o que quixeras, que o Cuco non se movía, porque o Cuco sabía. O Cuco sabía que era o único xeito que tiña Manuela de dar con el. E sempre daba con el. E non era por cousas de mejas, nin de bruxas, era por tantos kilómetros como facía. Porque se non era por un camiño, era por outro. E ele andaba aos todos.
e a moeda levaba para cando chegaba a algún cruce. E non sabía moi ben por onde tirar, e tiraba as sortes, como ás veces tiramos para o importante da vida, non é? E onde dixera moneda, alá ia. Ese non era por ali, era por outro lado. E sempre daba con ele. Cando ela vía a silueta do cuco no lonxe, sabía que o Manuel estaría na cuneta. Ela chegaba modiño, sen apuro ningún. E chegaba cantando, el facéndolle os coros. Bruxa, telo meijado, bruxa, telo meijado, que non se move. E cando ela chegaba onde o cuco, chegáballe con tocar así a puntiña do fuciño, que o cuco relaxábase. Buscaba a Manuel coa mirada, trincaba como podía cos dentes entre o cuco e Manuela, subían no de riba, e era o xeito que tiña de voltar a casa. Estas son as historias coas que nos criamos, as historias das nosas, e que, dunha forma máis ou menos artística, intentamos levar polo mundo adiante para que a transmisión das que queremos, non só das nosas avoas e as nosas bisavoas, porque neste proxecto tamén hai das nosas amigas, das nosas veciñas, como de Coro, que cando eu buscaba contos sobre o valor das cousas e das pesetas, faloume de cando rompera a peseta, pero iso se cadra agora non vos vou a contar, porque xa estamos chegando ao final e o tempo de intervención xa é breve, seguro que queredes chegar cedo a casa. Xa está mirando un por aí o reloxo, sí, verdade? Agradecese chegar a casa. Pois estas son as historias coas que nos criamos, simplemente pretendemos que esta transmisión siga viva nas nosas bocas, que as vellas van morrendo, e é de ser, porque é lei de vida, e a vida e a morte hai que celebrala, e así a celebramos aquel día cando naceu a Patacón pedindo outro viño, porque é de ser. As vellas teñen que ir morrendo, que somos moitas, e a xente ten que seguir nacendo. O que sí que pretendemos con isto é que siga viva a transmisión e a memoria das nosas vellas e tamén das vosas. Con isto creo que nada máis e moitas gracias.